Bueno, eu non teño ningún inconvinte en quitar este punto, pero facer a declaración institucional conxunta, conxuntos por as pontes, non a mellor dito, pero si explicar un pouco o contido deste cuarto punto. O punto di textualmente: consideramos tamén necesario facer fincapé na necesidade de que as axudas económicas contempladas nos orzamentos xerais do Estado para as empresas electrointensivas vayan ligadas ao mantemento dos postos de traballo e os investimentos necesarios para a continuidade productiva das factorías. É un feito. Imos ver unha cuestión. Ahora tocáballe o turno a moción, nos decimos... Vamos, sí, pero como lle din a palabra a él, lle estou contestando... Pero que debatindo a declaración institucional. Sí, pero vamos a ir agora á moción, incluímos a moción na orde do día, é só unha aclaración para a declaración institucional. Bueno, o que se fai é eso, son axudas que son efectivas, están contempladas nos orzamentos xerais do Estado, e o que pretendemos ou que pretendíamos que a inclusión deste cuarto punto é para que se faga de xeito que repercutan directamente no mantemento dos postos de traballo, xa que vayan ligadas ao compromiso por parte das empresas ao mantemento dos postos de traballo e a que faigan as inversións necesarias para que poidan manter a continuidade productiva, non? É un pouco o ese. De todas maneiras, nós estábamos dispostos a negociar isto entre as partes, porque nós pensamos que para dar un salto de 10 metros non se pode dar un salto de 10 metros, hai que dar primeiro 3 ou 6 ou 9, porque 10 metros non se pode dar os pasos, nada máis. Bueno, en calquer caso, mantemos o punto, facemos a declaración institucional conxunta, porque senón o Grupo Socialista vai a facer esta declaración. Sí, mantemos o cuarto punto. Pero por cuestión de orde non é o modo. Si queredes facer unha declaración institucional entre os dous, cando remate o pleno, perfectamente. Pero que en este punto, perfectamente. Eu pido a secretaria que diga que é o que estamos debatindo aquí. Non estamos debatindo nada, estamos plantexeivos a retirada da moción para facer unha declaración institucional e decides que non a preguntas do outro concelleiro que ten dereito a facela. Estamos comentando a declaración. Vale, pois non vou alterar a orde do día porque vos vou a dar paso á moción, pero repito, nos imos a facer esta declaración institucional. Ben, moción do BNG en apoio aos traballadores e traballadoras da Alcoa demandando solución ao anunciado peche. Votamos a inclusión na orde do día. Ben, como xa somos todas coñecedoras, o pasado 17 de outubro a empresa Alcoa comunica aos cadros de personal, así como públicamente, a súa intención de pechar as instalacións da empresa na Coruña. O grupo conta na Coruña con perto de 400 traballadoras e traballadores, polo que a consumación do peche tería un enorme impacto na cidade, na súa contorna, ademais de contribuir á perda de tecido industrial na Galiza. Unha das razóns fundamentais do peche ven sendo o prezo da factura da luz, que supón máis do 40% dos custos de produción á propia empresa. Unha evidencia máis de que a defensa que fai o nacionalismo da necesidade de mudar o sistema de poxas de interrompibilidade por un marco máis estável demanda tamén do propio sector electrointensivo, así como promover unha tarifa eléctrica galega que dea ventaxes competitivas ás empresas radicadas no país, están de extrema actualidade. Poñer solución a esta crise e os graves problemas que supón o marco eléctrico inestável e polo constante incremento do prezo depende de decisións políticas. Os acordos que solicitamos ao Pleno da Corporación son expresar o apoio ás traballadoras e traballadores de Alcoa e as súas movilizacións, demandar da Xunta de Galiza a realización de todas as accións necesarias encaminhadas a garantir os centros productivos e os postos de traballo da Alcoa na Galiza, a comenzar por solicitar inmediatamente da multinacional a retirada do ERE de extinción de emprego, promover a constitución dunha mesa de negociación para loitar pola continuidade da empresa na que se dé a participación ao cadro de personal, entidades sociais e administracións comprometidas na permanencia. E punto número C, negociar co Goberno Central un marco enerxético estável para a industria do noso país que permita unha tarifa eléctrica galega que mellora a nosa competitividade por sermos produtoras excedentarias de enerxía, contribuindo ao abaratamento da factura destas industrias baixo o cumprimento dunha serie de compromisos de investimento e mantemento dos postos de traballo. Xuntos? Nós realmente estamos a favor de manter os postos de traballo, está claro, pero aquí hai algún punto que, por exemplo, o punto cuarto, que non discrepamos dele. Por lo tanto, nos vamos a abster. E se hai que fazer unha institucional con vos, pois faise. O punto cuarto, cale, hai dous puntos. Perdón, o C. O punto C. Sí. Bueno. Eu non creo que sea a enerxía o problema que te ventaxe.
ou a de aluminio, porque está facendo energía a 4 céntimos kilovatio, e nosotros estamos pagando a 16. Vamos a ver, nós non temos problema en votar a favor, como digo, desta moción, porque se recolle na declaración institucional que pretendíamos levar a cabo conxuntamente. Desde logo non estamos de acordo co punto C, acabamos, como digo, de votar unha moción precisamente ao respecto e de votala en contra, e como moi ben di o meu compañeiro Antón, consideramos que non é precisamente o único problema ou un problema insalvable o tema do marco enerxético para constituir a tarifa eléctrica galega. A propia empresa, a propia multinacional, nos seus argumentos facía constar pois unha serie de cuestións como eran o incremento nos últimos tempos do precio da lúmina, que era un incremento no que creo que mencionaba que se triplicaba o seu custo. Tamén falaba da sobreproducción de China que invadía os mercados e, polo tanto, lle resultaba moi difícil ser competitivos, que as plantas tiñan unha menor capacidade de produción, que tiñan unha tecnoloxía pouco eficiente e, efectivamente, plantexaba unha serie de argumentos, non exclusivamente o argumento da tarifa eléctrica. Si é certo que dende o propio comité de empresa se facía mención a que se debería de negociar unha tarifa con algunha das empresas para que lles dera pois un marco estable nese sentido, pero en ningún caso se mencionaba a tarifa eléctrica galega, que vos incluídes nesta moción, e, como digo, sería o punto que, si eliminades, pois votaremos a favor da moción, e se non o eliminades, pois, en todo caso, non a votaríamos a favor, deixando claro que amosamos o noso apoio total e absoluto aos traballadores e traballadoras de Alcoa, que tamén instamos á Xunta a que poña en marcha unha mesa de negociación e que exixa a retirada inmediata dese ERE a multinacional e, por suposto, pois eso, a nosa solidaridade, como digo, o noso apoio total e absoluto aos traballadores e traballadoras e á defensa de todos eses postos de traballo. Se retirades o punto, como digo... Non imos retirar o punto, efectivamente non só un dos motivos, pero sí que é un deles, unha empresa que un 40% dos postos de produción os dedica ao pago da factura eléctrica, cunha tarifa eléctrica galega barataría pois case un 20% o precio da enerxía, co cal os costos de produción tamén se verían rebaixados. Para nós é unha cuestión clave e, ademais, somos defensores. A ultranza da tarifa eléctrica galega non é renunciável para nos a eliminación deste punto. Vale, como ese é o vosso plantexamento, repito... É que a lúmina está feita no chantaje eléctrico. Primeiro, cando hai tempo, dicía que iba a colocar, para aproveitar o vapor, cando comprou o americano, que iba a facer un ciclo, entón, Endesa que non lle podía vender un grupo. Tan pronto como chegaron a Madrid e negociaron, baixaron a tarifa e seguiron funcionando. Outra vez amenaza cos traballadores coa enerxía. Pero é que non hai consumo 2% de enerxía nacional. E ten a 4 céntimos kilovatio. Non hai unha empresa no país que hacen así. O sea, que non é problema de enerxía. Primeiro, a nosa moción fala da defensa dos postos de traballo, non? Mostrar o apoio aos postos de traballo. Non falamos para nada da empresa, dos empresarios. Vale. E segundo, sí que me gustaría que aclararas un pouco como se obtén o precio do kilovatio hora para esa empresa. A 4 céntimos. Pero como? Como se chega a 4 céntimos? Por unha negociación que tuveron. Non é un precio fixo. É un precio fixo. Non. Pois como máximo 4 céntimos. Non, ti sabes que esa empresa, igual que todas as electrointensivas, teñen que participar nunhas poxas. E o que sacan desas poxas é o que lle dá o resultado do precio da súa electricidade. Co cal, é unha empresa que hoxe non sabe o que vai a ter que pagar
o ano que ven pola electricidade. Por iso eu che planteaba, Kiko, que o que se precisaba non era a tarifa eléctrica galega neste caso, sino un marco estable que poideran negociar para que souperan sempre onde estaba o precio, e que en todo caso eso será unha negociación coa suministradora, vale, como xa tuveron en outras ocasións, durante, pois terán que negociar un marco estable da enerxía durante 20, 30 anos que lles permita conocer con previsión cal vai a ser o custe da súa enerxía. Eso terán que negocialo directamente coa suministradora ou ca produtora, en este caso, de enerxía. Pero non é unha solución o tema da tarifa ca que nos estamos en contra, e que xa votamos en contra na moción na que a traías a pleno. Non significa que estemos dicindo que o problema do suministro eléctrico, do custe, non sexa un problema para Alcoa. Si, de feito, a empresa así o fixo constar, igual que outros moitos, que vos mencionaba antes, entre eles o elevado custo da alúmina ou a inmersión de sobreproducción de China no mercado, non? Entre outros argumentos. Entonces, xa para terminar... Sí, dime. No, referente a que a moción do BNG está feita, centrada na defensa dos postos de traballo. Pero é que sempre mete a cuña, mete algunhas veces unhas cuñas, que donde este tema da tarifa eléctrica, claro que me gustaría a mí tamén, pero teríase que cambiar a legislación a nivel Unión Europea, para que pudese ser isto tal. Sí, esa é a información que temos nós, nada máis. Bueno, eu coincido con Ribeira, totalmente, no sentido de que me parece moi ben a defensa que facedes dos traballadores e dos postos de traballo, pero non me parece procedente meter a cuña da tarifa eléctrica galega, moi propio e moi dado en vos, entre outras cuestións, pero cando acabamos de ter o debate sobre esa moción en concreto, parece que o queredes manter e o mantedes e o metedes na moción para que nos vexamos obrigados a votar en contra. Entón, quero manifestar, repito, o noso apoio total e absoluto aos traballadores e traballadoras de Alcoa, a nosa solidaridade con eles, e o apoio, ademais, a todas cantas movilizacións teñan previstas ou leven a cabo, e, como digo, en defensa deses postos de traballo, e que, ademais, os apoiamos tamén en esa petición á Xunta para que promova a creación dunha mesa de negociación onde estén todos os axentes implicados, todos os axentes sociais, as administracións, as entidades, para poder acadar un acordo sobre a conservación e o mantemento dos postos de traballo que permita a continuidade da factoría. Bueno, que exixa tamén a inmediata retirada dese ERE á empresa, á multinacional. Procedemos á votación, entonces, da moción. Votos a favor? En contra? Abstencións? Sí, como digo, falamos entonces despois desa declaración institucional e non temos por que facela agora no pleno. Si queredes, facémola en calquer momento, pero, bueno, vaya por diante xa esa intención e ese apoio mostrado tamén por Xuntos por as Pontes aos traballadores e traballadoras e a defensa dos postos de traballo. Pasamos á seguinte moción, que é a creación dunha rede veciñal de puntos seguros contra das violencias e de apoio e solidaridade coas vítimas, unha moción presentada por Xuntos por as Pontes. Votamos a inclusión na orde do día. Votos a favor? Sí, María. Ben, pois, como este mes é o 25N, é o 25 de novembro, é o Día Internacional para o Día Mundial para a Eliminación da Violencia sobre a Muller. Entón, o ano pasado, presentamos unha moción que acollestedes favorablemente de adhesión á campaña en negro contra as violencias, que era unha campaña de sensibilización e que se sumaba tamén a outras xa levadas a cabo polo Concello.
este ano creemos que é necesario dar un paso máis e implicarnos toda a veciñanza máis activamente na loita contra as violencias machistas. Por iso, estivemos mirando datos, segundo as estadísticas de Biogen, que é un sistema de seguimento integral de casos de violencia de xénero. No mes de setembro, na provincia da Coruña, había 1.496 casos de violencia de xénero activos. Que quere dicir isto? Que requiren atención policial con diferente grado de aplicación. 1.496 mulleres. Entón, estivemos mirando que se estaba facendo noutros concellos galegos e atopamos en Ribadumia que están levando un plan que se chama Conta Comigo Ribadumia, que nos pareceu moi interesante e que nos pareceu que podía tentar de aplicarse neste concello. Salvando as distancias, evidentemente, Ribadumia é un concello de 5.000 habitantes, As Pontes son 10.000, é outro tipo de estrutura de pobo, pero creemos que podía servirnos como modelo para comenzar xa a actuar máis activamente, implicar a veciñanza activamente na loita contra as violencias machistas. O plan consta de dúas accións. A primeira sería establecer unha rede de locais abertos ao público, establecementos da vila que se uniran ao plan como puntos seguros. Serían establecementos os que a xente podería acudir para recibir información ou para recibir que facer nun caso de violencia machista. Unha segunda acción que consistiría no acompañamento ás víctimas, persoas voluntarias do noso municipio que se ofrezan voluntarias para acompañar as víctimas en diferentes momentos da súa vida. Por exemplo, moitas mulleres que están nun procedimento de divorcio teñen que ir ao xulgado e necesitan, estamos nas Pontes, ir ata Ferrol, pois que alguén as leve no coche, ou se teñen fillos, pois elas están no xulgado, igual non os poden recoller a saída do colexio, pois que alguén se fai a cargo deses nenos. Estarían encaminadas persoas que voluntariamente se queiran sumar a esta acción, e o Concello que teria que facer sería ofrecer formación tanto aos establecementos, ás empregadas que traballan nos diferentes establecementos abertos ao público, como a todas as persoas voluntarias da localidade que queiran sumarse a axudarlle a todas as persoas que estén sufrindo unha situación de violencia. Poden ser mulleres, poden ser crianzas, poden ser colectivos LGTBI, poden ser tamén dentro da parella ou fora da parella. Tamén pode ser, por exemplo, unha rapaza que saia de noite de festa e que vai andando sola para casa, pois que de repente que alguén a persiga e que saiba que hai un establecemento no seu camiño para casa no que pode entrar e no que lle van a axudar. Entón, os acordos que pedimos sería adaptar as medidas necesarias para poñer en funcionamento no Concello das Pontes unha rede veciñal de puntos seguros contra as violencias machistas en apoio e solidariedade coas vítimas, seguindo o modelo establecido no Concello de Ribadumia, contando sempre coa implicación tanto da veciñanza como das forzas de seguridade, como de servicios sociais, como do CIM. En segundo lugar, establecer unha partida específica nos orzamentos do 19 para desarrollar este plan. En terceiro lugar, dar traslado á FEGAM deste acordo para que promova a cooperación entre municipios e as iniciativas positivas no eido da loita contra a violencia de xénero. En cuarto lugar, darlle traslado ao Concello de Ribadumia do presente acordo. Sí, venga. Perdón? Non sei se vades a ter réplica ou non a... Sí, xa falamos despois, pero doucho a palabra. Nos, cando limos a moción, a nos en sí a creación dunha rede veciñal de puntos seguros, máis a creación dunha rede veciñal, nos pareceu que era unha idea acaída. Si ben, como di María, a realidade social do Concello de Ribadumia ou das Pontes é moi distinta, non só
pola poboación, porque eles son 4.000 e pico habitantes e nos somos 10.000, senón porque eles, por exemplo, non teñen policía local e porque o Centro de Información á Muller que teñen é un centro mancomunado con outros concellos do Salnés que funciona unha vez a semana reuníndose en distintos puntos do concello, é dicir, non hai nin sequer un lugar físico para este tipo de xestións. A nos, a rede veciñal nos parece que pode ser algo interesante. Creemos que no Concello das Pontes xa temos unha rede veciñal criada, por exemplo, co tecido asociativo que temos na vila, e que sí podería ser importante pois que se mantiveran reunións do Concello, en este caso, pois, por exemplo, o Departamento de Servicios Sociais, o Centro de Información á Muller e os distintos representantes das asociaciones de veciños para crear, de algún modo, esa rede veciñal e para sensibilizalos e para formar, de algún modo, ou de algún tipo de formación a respecto da loita contra a violencia machista. O que sí pensamos é que recaia a formación en algo tan complexo, a formación en violencia machista nas persoas que son propietarias de locales de hostelería ou de outro tipo de comercios nos parece unha idea un pouco complexa, por non decir incluso a veces quizá irresponsable. O que sí que deberíamos o mellor é ter máis, volcarnos máis e esforzarnos máis en implementar proxectos e axudas que, en este caso, permitan que o CIM poda desenvolver mellor a súa labor, como, por exemplo, sería crear a Plaza de Xente de Igualdade, que ademais é unha plaza que habitualmente está subvencionada pola Xunta de Galicia, que no Concello das Pontes non temos. Implementando esta plaza, pois poderíanse cubertas máis necesidades que en estes momentos o CIN, quizá por desbordamento, pois non pode chegar a elas. Tamén é necesario a formación en violencia machista da nosa policía local. A nos constanos que en algunha ocasión se presentaron por algunha empresa a posibilidade de realizar obradoiros e formación neste sentido, sin que tiveran en ningún momento resposta do Concello a este respecto. Co cal nos imos a votar en contra desta moción, porque entendemos que o que temos que facer é reforzar a labor do CIN, que o que hai que facer é sentarse para falar e para concienciar e para poñer en común ideas e puntos de vista, en este caso as asociacións de veciñas, o Concello, o Centro de Información á Muller, tamén o colectivo feminista que nestes momentos existe na nosa vila. Temos tamén que mellorar a formación a respecto dos centros educativos e, por suposto, a creación dese axente de igualdade e a formación da nosa policía local. Nos parece, a moción non digo que non funcione no Concello de Ribadumia, onde xa digo, tampouco, as realidades son distintas, e unha cosa que sí que me pareceu polo menos curiosa desta rede veciñal do Concello de Ribadumia é que está focalizado, según din eles, na muller ou home víctima deste tipo de violencia. E si me gustaría deixar claro que os homes non son víctimas de violencia de xénero, nada máis. Na moción non está, pero no servicio, no programa que ti expós aquí sí que está, co cal a mí xa me parece que o programa nace con perversión. Pero non é irresponsable. Si queres intervir. Nos decirvos, pola nosa parte, que eu personalmente non coñecíamos este programa do Concello de Ribadumia e non coñecemos tampouco exactamente como funciona nin como está a funcionar, cal é o resultado, nin iso non temos o coñecemento máis aló do que vos expresades nesta moción. O que si sabemos, e é así, é que Ribadumia, por esas circunstancias que expoñedes tanto ti como o BNG, non dispón, por exemplo, de policía local, nin dispón de un CIN como dispón o Concello das Pontes. O Concello das Pontes, sabedes que foi pioneiro en implantar
un protocolo de violencia de xénero onde estaban todos os axentes implicados, dende Policía Local, Protección Civil, o propio CIN, a Guardia Civil, non sei se o dixen, o Centro de Saúde, os propios profesionais, é dicir, fomos pioneiros, como digo, en implantar esos protocolos. E sabemos tamén moi ben, ainda fora do discurso que daba Silvia, sabemos moi ben o grandísimo traballo que se está a realizar dende o CIN de As Pontes e tamén da propia Policía Local, non? E sabemos tamén moi ben do traballo de concienciación que se leva a cabo dende o Concello, e que incluye, como moi ben sabedes tamén, e sodes perfectamente coñecedores, incluyen campañas contra a violencia de xénero, campañas tamén de información, de concienciación, etc. A nos non nos gusta trivializar con este tema, creemos que é un tema sumamente preocupante, e creemos que son precisamente os corpos as forzas, corpos de seguridade, os que teñen que facerse cargos destas situacións xunto con persoal técnico sanitario debidamente formado e capacitado para reaccionar ante este tipo de situacións. Como digo, creemos que é un tema sobre o que non se debe trivializar, porque é un problema demasiado grande. Non cremos, sinceramente, que un cidadá ou unha cidadana con 5 horas de formación, como se fai no Concello de Ribadumia, pois poida reaccionar dun xeito adecuado ante unha situación de violencia de xénero. Mais alá da obriga que temos absolutamente todos e todas como cidadáns de auxiliar ou de dar auxilio a calquer persoa ante unha situación de violencia ou de denunciar calquer tipo de delito deste tipo ou de outro tipo que sexamos coñecedores, non? Eu estou convencida de que o que se debe facer, sobre todo, traballar en algo que apuntaba Silvia, creo que con moi bon criterio, que é na educación e na formación, sobre todo na concienciación dos nosos xoves, para que se cambie un pouco a dinámica, non? Son os homes e as mulleres do futuro e creemos que é un pilar fundamental donde hai que incidir de maneira moi exhaustiva nesa concienciación para evitar no futuro tamén situacións deste tipo, porque son actitudes que non se poden permitir nin tolerar nunca, non? Decirvos que o tecido comercial de As Pontes, o hosteleiro e tamén o empresarial en xeral de As Pontes é moi participativo, con todo tipo de campañas e actos que se levan a cabo en contra da violencia de xénero. O vemos cada día, cada vez que se pon en marcha unha campaña deste tipo, ou un acto de protesta ou de rechazo á violencia de xénero. E o que creo que non se lles pode pedir é que asuman a xestión de unha situación deste tipo, porque isto, como digo, para isto están os corpos e forzas de seguridade do Estado e o persoal técnico sanitario que ten que estar debidamente formado. E repito, no Concello das Pontes temos tamén o CIN. Sí que creemos que se debe incidir e animar, fomentar a participación de todos e de todas contra a violencia de xénero, e imos, estou segura, ademais, de que imos contar sempre co apoio e coa colaboración tanto da Asociación Coempo como da Asociación Seara na posta en marcha de calquer tipo de iniciativa ou de proxecto ou de campaña específica en contra da violencia de xénero. Eu creo que iso é
unha clara mostra da voluntariedade de todos os empresarios, como digo, e de comerciantes e de hosteleiros que do Concello das Pontes pois que sempre apoian, como digo, este tipo de campañas. Vamos a votar en contra desta moción por ese motivo, porque creemos que ten que ser persoal capacitado e formado para levar a cabo este tipo de accións, que para iso está a Policía Local, a Guardia Civil e o conxunto das forzas, incluído Protección Civil, e que, bueno, que é algo que temos que poñer en marcha ao mellor máis a miúdo campañas de concienciación e de rechazo, non? Que fomenten o rechazo a este tipo de violencia, pero creemos que isto sería este programa sería algo que non tería non sei como explicarlo, non ten unha cabida importante porque, como digo, está cuberto no Concello das Pontes a través do CIN, da Policía Local, da Garda Civil e do persoal sanitario perfectamente capacitado para atender este tipo de situacións. Procedemos, sí. No, pois decir que me quedo personalmente bastante disgustada coa vosa posición, xa como Xuntas por as Pontes, decepcionadas tamén coa vosa posición. De acordo, Silvia, claro que hai que fomentar que se cree a Praza de Xente de Igualdade, desde logo que sí, eu estou totalmente de acordo. Que estamos totalmente de acordo que hai que formar a Policía Local, dende logo, a Policía Local, a Nacional e a Guardia Civil, pero tamén os donos dos establecementos, e precisamente os establezamentos hostaleiros. Precisamente por isto decimos que hai que ofrecer formación a todas as persoas que se queiran adherir. Evidentemente isto é voluntario, haberá xente que non se queira sumar, pero a marxe disto parecíanos unha proposta moi interesante, porque xa sei que nós, as que estamos aquí, sabemos perfectamente que existe un centro de información á muller, que existe, xente que nos pode axudar se nos pasa algo, pero hai moitas mulleres que están nas súas casas que non saben que existe un CIN no Concello das Pontes e que non saben cales son as funcións do CIN do Concello das Pontes. Saben que existen servicios sociais, pero hai tamén moitas mulleres que non se atreven a ir aos servicios sociais porque non lles gusta que as vexan por ali, porque igual van pensar, eu que sei, hai moita xente así. E con isto non estamos nin frivolizando, nin tribalizando, nin absolutamente nada diso, todo o contrario, porque somos conscientes de que hai mulleres neste pobo que están pasando mal e que non se atreven a dicilo a ninguén. Pois, por exemplo, víamos moi interesante, e isto tamén é proposta, foi unha das motivacións que levaron polas que se levou a cabo esta campaña en Ribadumia, porque hai moitas mulleres que están na súa casa e non van nin ás charlas da Asociación de Veciños, nin van a nada, pero sí que van a compras e que van á pescadería, e a propia persoa que está ali na pescadería pode dicir, mira, é que hoxe non estás ben, a ti pasache algo, mira, douche este folletiño que me deron do Concello, porque para que sepas que hai un CIN, para que sepas que podes chamar a este número 018 que non deixa rastro no teléfono, na factura do teléfono, e todas estas cousas. Non estamos frivolizando, non estamos tribalizando, nin absolutamente nada. Parécenos que é un paso máis de toda a veciñanza das Pontes para implicarse, para comprometerse activamente coas súas veciñas. Por o mismo que a Policía Local, cada vez que conoce unha casa, non hai un caso que non atender, Claro. Bueno, eu creo que sí que... María, eu, con todo o respeto, me vas a permitir, pero creo que sí que o estades trivializando en demasía, sinceramente. Non creo que unha persoa víctima de violencia de xénero vaya ao pescadeiro ou á pescadeira ou ao comerciante de turno a decirlle teño este problema e que esa persoa este capacitada para prestarlle unha axuda eficaz
e eficiente en un momento tan complicado e tan delicado. E, desde logo, eso non se consigue con unha formación de 5 horas. E, repito, non creo tampouco que se lle deba pedir á cidadanía en xeral ese tipo de colaboración. Si é certo que o que se pode facer ou o que se debe de facer é traballar na concienciación para que haxa un rechazo unánime da violencia de xénero e que, ademais, haxa actitudes que automáticamente se vexan en calquer punto, en calquer lugar, en calquer comercio, en calquer establecemento, pois que certas actitudes se vexan rechazadas inmediatamente, se vexan censuradas inmediatamente. Pero de aí a pedirlles aos comerciantes que faigan do seu local un punto, non sei como lle chamábades, un punto de refuxio ou, perdón, un punto seguro, e que darlle unha formación de 5 horas e que poida... Non, a ver, aquí, repito, hai un servicio, un CIN, que todo o mundo coñece, que todo o mundo sabe que pode acceder a él en caso de necesidade, e despois, aínda no suposto de que alguén non coñecera ese servicio do CIN ou ante unha situación de inminente peligro ou unha situación xa levada a cabo de violencia, pois, lóxicamente, o que sabe todos os ciudadanos e todas as ciudadanas do mundo mundial é que teñen que acudir a un centro de policía local ou de Guardia Civil ou, no caso de algo xa máis, lóxicamente, a un centro de saúde onde se activarán inmediatamente todos os protocolos necesarios para solventar esa situación e darlle un auxilio tanto físico como psicolóxico a esa persoa vítima desa violencia de xénero ou desos malos tratos. Por iso digo que, con todos os respetos, me vas a permitir, pero sí que considero unha trivialización deste asunto, que é un tema, como digo, demasiado grave e demasiado serio como para plantexalo con estas cuestións. Procedemos á votación. Votos a favor da moción? En contra? Acabamos cas mocións. Pasamos ás preguntas. Hai unha serie de preguntas presentadas por escrito. Gracias. Doulle a palabra ao BNG, en este caso, porque presentou unha batería de preguntas por escrito. 11 preguntas, contei ben, 10. Non sei. Ben, pois empezamos. A mí sigue me salendo 11, debo ter unha repetida, pero vamos... A ver se vai aí a opción. Pode ser. Bueno, tedes a palabra, en calquer caso empezado. Ben, empezamos por as escritas, entón. Unha das preguntas que presentamos por escrito é cal é a porcentaxe de entradas reservadas para a súa venda directa no despacho de billetes nos espectáculos do Auditorio Municipal a lobby e cal o importe da venda por internet conforme regulado polas ordenanzas fiscal e municipal. Sí, Sonia. A día de hoxe non hai unha porcentaxe, é dicir, intentouse nunha das primeiras vendas que se fixeron facer unha reserva, o cal supuxo que se bloqueaban algunhas butacas, en ese caso moita xente que accedía a través de Etiquetea para poder mercar ou para poder facerse unha idea do aforo que había, pois non tiña esa posibilidade, daba a erro, non? A pensar que estaba esa butaca
vendida cando non era así. Normalmente o que se está facendo é vender a través de Etiquetea, que todo o mundo ten acceso por esa plataforma, e despois se sobran entradas e se venden na taquilla. Si que é verdade que houve só un único caso que foi cun dos últimos consumos criminais que o aforo foi completo e, sí que miraremos de deixar un stock para que se poida, ter algunha xente esa posibilidade de mercar na taquilla a súa entrada, pero xa digo, intentouse nun primeiro momento, como ocorreu ese bloqueo de butacas, pois dou pé a pensar que estaban vendidas todas cando non era así, co cal, neses casos que vexamos que poida haber esa venta masiva de entradas, pois sí que miraremos de deixar un stock que de entrada non hai ninguna normativa que nos indique que temos que deixar unha cantidade concreta. Pero non hai ninguna lei estatal que marque unha cantidade, porque non sei, a información que temos é contraria. A nos o que nos consta que é unha lei de espectáculos, unha lei estatal que regula que ao menos hai que deixar unha cantidade, unha porcentaxe en todos os espectáculos. Que eu sepa, non. Preguntámoslo hai tempo e non hai unha porcentaxe concreta. Ben. Se ti o tes ou podes... Sí, a ver, que non recollín a lei, pero un regulamento de espectáculos, actividades recreativas, dá unha cifra que un 50% da totalidade das entradas que hai que deixar para venta nos, polo que temos mirado, non volverei a mirar e preguntar, pero de entrada non hai unha porcentaxe fixada por ninguna lei que nos indique eso. E a segunda parte da pregunta, o importe da venda que estás realizando por internet a través da plataforma digital está conforme ao que regula a ordenanza fiscal? Sí, de precios de entradas. Sí que hai unha marxe e a porcentaxe aí sí que a descoñezo, pero non sei, Toni, se a tes, porque sí que hai unha porcentaxe para algúns eventos que se pode ser superior o que o importe a cobrar pola entrada. De feito, estamos vendendo conforme, en comparación a outras vilas ou outras cidades, bastante máis barato, sobre todo nos eventos que estamos a realizar, bastante máis barato do custe que teñen normalmente ese tipo de actuacións en calquer outro... Independentemente que seña máis económica que en outros concellos, hai unha ordenanza fiscal que regula o prezo. Esa é a nosa pregunta, se se están vendendo conforme a esa ordenanza fiscal. Sí, hai unha porcentaxe que se te digo que te permite non encarecer, pero sí que é verdade que o que comento, hai actuacións que teñen un custe e que en algún caso vendeuse era, non sei, de 3 euros, sumoselle un pouco máis a esa entrada, pero está dentro do estipulado pola lei. A seguinte é sobre o tema dos detectores de fume. No mes de marzo, no pleno ordinario, presentamos unha moción para a instalación de detectores de fume nos fogares, onde se demandaba da Consellería de Servicios Sociais que, previo trámites necesarios, gestionara a disponibilidade de instalación de dispositivos de fume nos casos máis vulnerables de xente que pola súa idade, saúde e circunstancia familiar estiveran a risco evidente de sufrir un incendio, un episodio de mala combustión no fogar. Aprobouse por unanimidade. Entón, queremos saber que é o que estades xestionando respecto desta moción. Xa che contestei fai pouco noutro pleno en que estaban os servicios sociais a traballar sobre o estudio de cales serían as persoas que terían que facilitárselles este detector de fume e en eso estamos. Eu espero que en breve se poña en marcha a campaña, non che podo dar unha data, pero probablemente ao longo do mes de decembro, e non só iso, sino que ademais se vai a levar a cabo unha campaña tamén de información a través do texido asociativo para explicar un pouco o funcionamento deses aparatos, algunhas normas ou recomendacións para evitar problemas de incendios e demais nas vivendas, e
mirar tamén a posibilidade de dotar a estas persoas aos que se lles faciliten os detectores de fume, dotalos tamén de un pequeno extintor, digamos, de uso doméstico para que ante un caso de emerxencia pois poidan utilizalo. Como digo, darlles tamén unha pequena formación, unha pequena charla sobre o funcionamento, porque temos que ver algunha circunstancia a maiores, porque postos en contacto co parque de bombeiros, pois eles mesmos nos explicaban que en moitos casos, ao tratarse de persoas maiores, en moitos casos vivendas en zonas rurais, que todas teñen cociñas de leña ou a maioría ou lareiras ou tal, pois que pode provocar un funcionamento desordenado deses detectores, non? Entonces que haberá que explicarlle á xente un pouco pois onde se deben colocar, como facer o mantemento deses detectores de fume, que en principio parece ser que van dotados dunhas pilas e hai que cada ano renovarlles esas pilas e tal. É dicir, se está a traballar, xa se fixeron avances, espero, como digo, que en breve o mes de decembro se poñerá en marcha. Sí, a seguinte sobre a moción tamén do pleno do mes de marzo, sobre a moción que presentábamos polas axudas municipais para o recibo do pago da luz. En principio, posicionades en contra desta moción e depois o alcalde emendaba o primeiro punto para realizar un estudo premio polo miúdo por parte da Axencia Provincial de Enerxía para ver cal o universo das persoas que poderían ser preceptoras das axudas. Entón, queríamos saber, como se solicita xa o estudio por parte da FAEPAC, como está o tema, se está iniciado o trámite, non? Sí que se solicitou, está encargado a FAEPAC ese estudio e me consta que están traballando en el, pero non che podo decir o tempo que, o espacio, a previsión temporal para a presentación. En canto o teñamos, pois, lóxicamente, volo faremos saber e volo presentaremos. Pero sí, está encargado a FAEPAC. Que tiñamos por escrito, había varias que facían referencia á disponibilidade de chan industrial, non? Concretamente unha delas indicaba que fai casi un ano, nunha moción que trouxéramos a pleno, pedíamos que se iniciara o trámite do chan urbanizable da ampliación de Penapurreira, non? O que se nos dixo en ese momento era que xa estabades traballando nelo e que, por tanto, ibades a votar en contra da moción, como así foi. Bueno, pois, casi un ano despois, e despois de preguntar xa en outros plenos ordinarios tamén, pois o que queríamos era saber como estaba o inicio do expediente e cal sería a previsión temporal. Bueno, en canto a Penapurreira, fomos por dúas vías, basicamente. Tuvemos reunións coa Xunta, co Instituto Galego de Vivenda e Solo, para tentar, coa súa axuda, desarrollar o chan industrial. Dixéronnos que iban a estudiar xa tiñan feito un estudio previo onde as cantidades salían moi altas, entón a idea era que lle deran unha volta para intentar, en lugar de desenvolver ou desarrollar todo o chan que había, facelo por fases para conseguir ter un prezo competitivo para que os posibles interesados accederan ás parcelas. De momento non nos concretaron nada e, neste tempo tamén contactamos co director de SEPES, coa entidade pública nacional de solo empresarial. Tivemos unha reunión o alcalde e eu con el e, intentamos enseñarlle ou mostrarlle a realidade que tiñamos aquí industrial en As Pontes e que non temos suelo. Temos actualmente 10.000 metros que máis que xestiona Xestur. Dixéronos que iba a mirar o caso e que nos iba a tentar axudar. A noticia que temos a día de hoxe é que este mes van vir os técnicos ver in situ a zona. En principio van nos axudar, van colaborar con nós.
pregúntanos cal é a previsión temporal. Sei que este mes van vir. Non vos podo dicir nada máis porque creo que é unha boa noticia, pero bueno, a ver se realmente se materializa, que é o que queremos todos. Bueno, nos manifestamos agrado por esa noticia, esperando que se confirme tamén, pero tamén manifestamos a preocupación. Por qué? O SEPE será para desenvolver o chan, non? Para executar, para empezar a dispoñer, para facer obra, non? É o que entendemos. Nós o que pedíamos na moción e o que insistimos en varios plenos e o que preguntábamos aquí era polo trámite da documentación urbanística. É dicir, aí aprobouse unha modificación de normas, aí contratouse e hai desenvolto ou hai elaborado un proxecto de sectorización que hai que tramitalo. Hai que tramitalo, non? E hasta onde non sabemos, eso está sin facer. Co cal, igual o mes que ven veñen os dos EPEs, igual queren colaborar, pero non podemos empezar obra porque está sin tramitar a documentación. Entón, nós o que levamos pedindo desde fai xa tempo é que iniciedes o trámite, que se aproben os proxectos para que no momento que podamos empezar a obra, se empece a obra xa. Non tenemos que esperar meses a tramitación documental, a unha tramitación administrativa. Tomamos nota desto que dis, tes razón no tema da tramitación documental, precisamente na reunión na das que comentaba Juan Carlos, na que sí que estuve eu, que foi en Santiago, no Instituto Galego da Vivenda Solo, que cos responsables de Xestur conocen perfectamente o tema de Penapurreira, era precisamente para que nos asesoraran na forma máis rápida de tramitar a documentación. Se había posibilidade de non partir do que hai ahora mismo regulado, que é o desenvolvemento completo, que é obvio que nin se pode acometer, nin o mellor interesa acometer todo o que había previsto no proxecto que foi para o Miner. Entón, eles decían que iban a ver as posibilidades, e que nos lo informarían por escrito, de acometer por fases e, sobre todo, ver en que zona era máis económico o precio euro metro cuadrado do solo xa desenvolto iba a ser asequible. Pediríamos aí premura porque levamos desde xaneiro con este tema, non? Plantexando as mesmas preguntas, non? Tamén agrada saber ahora que non se pode desenvolver por fases, sino que habría que facer no seu conxunto, non? Podríamos facer memoria sobre o tema do Parque Tecnolóxico da Vila Bella tamén, non? Mira, había outra relacionada tamén con disponibilidade de chan industrial, que facía mención ás mocións que presentáramos tamén en xaneiro e en marzo, non? Para falar de ver cal era a situación das parcelas industriais que estaban vacantes ou que non estaban en uso e ver a posibilidade entonces de que o Concello puidera acceder a elas, non? Bueno, aí o que había era o compromiso de facer unha serie de xestións. Recordades que retiramos as mocións. É certo que tuveramos unha reunión con empresarios de Airíos, pero dende esa reunión hasta hoxe non sabemos nada máis. Entón, queríamos saber cal é o estado desas xestións e cal é a superficie industrial disponible na actualidade e que na xestiona. Bueno, en Penapurreira xa comentei antes que hai 10.000 metros libres que existen na xestura e que, polo que sei eu, están nun proceso de adxudicación actualmente. Pero, bueno, chamei, falei por teléfono e non me dixeron que chamara máis adiante para saber pois os candidatos que había, pois que sei que os había, non? En Airíos, pois, a situación é a que acordamos aquel día. As parcelas que os propietarios das parcelas que non levaron a cabo os seus proxectos, pois adquiriron o compromiso de intentar leválos, e no caso de que aparecera alguén interesado, pois eles cedían as parcelas pois, sin ningún tipo de ánimo pois de gañar diñeiro con eles, ni moito menos. E nada máis, non hai... Sí, pero quero dicir, estades facendo algún seguimento deso ou dende entón non volvimos a falar do tema? Non, falei, sí, falei con eles. De feito, bueno, ainda pasei pouco aí, o mantemento leve, nos están teñas limpas, pero bueno, ningún deles fixo nada. Siguen estando na mesma situación que estaba. Hasta onde vale. E o de Penapurreira dis que, bueno, Xestur sacona a venta
Rematou o prazo o día 2 de novembro para presentar as propostas e non sabemos se se presentou algo ou nada. Non sabe, non mo dixo, non mo dixera. Que sí que había gente interesada. Foi o que me dixo. Pero se se presentaran ofertas ou non sabemos, non? Claro, a mí non me dixo. Dixeron que volver a chamar máis adiante. Hasta, bueno, non sei. Bueno, Supongo un pouco que chamar é interesante, non sei. A persona que falei, igual non falei que a persona adecuada. No, en todo caso, pedir que insistades, porque se o plazo rematou o día 2, a estas alturas, si poderían decir se se presentou alguén ou non. Porque nós tamén sabemos que había empresarios nas Pontes que estaban interesados en esa parcela tamén. Non sei se chegaron a presentar ou se están esperando unha segunda oportunidade, pero sería interesante. Entre outras cosas tamén porque sería a última superficie industrial que temos disponible. O cal, ainda que o plan Ferrol pudera poñer fondos, non teríamos onde. Sí, certo. Bueno, e falando tamén de superficie industrial, preguntábamos pola cesión dos 217.000 metros cuadrados no chamado polígono de Portorroibo, non? Que foi cedida, ou entendemos que hai unha cesión, ou está pendente de cesión, que aparecía no convenio con Endesa do ano 2016, e que decía que se recollían unhas condicións físicas e xurídicas na data de formalización da mesma. Non? Entón, nos que preguntamos cales son as condicións xurídicas e cales son as tramitacións necesarias en materia de urbanismo, licencias, ordenación do territorio ou calquera outra as que se obrigou o Concello en función do convenio. Non? E, en todo caso, cal é o estado de tramitación? Neste caso, te refieres ás naves de Portorroibo. Bueno, superficie, sí. A superficie de Portorroibo eran en torno a 220.000 metros cuadrados. Eso a día de hoxe ainda está sin ceder ao Concello das Pontes. No que sí estamos traballando se encargan os traballos para facer a modificación puntual, o plan parcial e proxecto de urbanización, digamos, ainda que son procedimentos distintos, se poden levar en paralelo para tratar de acortar tempos. Eso está, polo menos, a modificación puntual xa están traballando nela. Nas vindeiras semanas encargaremos o resto dos traballos. Pedir, en todo caso, entonces unha reunión cando poidas para explicarnos desa modificación puntual cales son as perspectivas que salen, non? Porque sabes que nós temos dúbidas sobre a superficie aproveitable que pode sair aí, si é que se pode aproveitar algo, non? Entón, imagino que nos traballos previos da modificación de normas algo nos poderán decir, non? Bueno, tiñamos outras relacionadas con propostas que xa trouxemos tamén a pleno, non? E que teñen que ver co tema fiscal de Endesa, non? Presentáramos un conxunto delas e o que facemos aquí é preguntar por tres en concreto, que son as que máis nos preocupan en ese momento, polas datas, fundamentalmente, non? Bueno, preguntábamos no seu momento polas obras que se acometera Endesa na Mourela, cando houbera o derrube daquela escombreira. Xa sabemos que eran obras de urxencia, según nos comentara Toñito en ese momento. Son obras que se executaron en maio de 2014, ¿no? E nos preguntamos se houve algún expediente de regularización fiscal e, en todo caso, se non houve, por que motivos e cal sería a data de prescripción. Neste tema, como no de a pregunta relacionada porque sabes que isto empezou con unha serie de preguntas por parte de unha serie de relación de obras, sabes que se fixo un informe do arquitecto municipal, se solicitou documentación a Endesa que non presentou completa, houve un intercambio de comunicacións, finalmente foi autorizada para presentar o proxecto de peche da explotación de lignito, que en realidad non un proxecto, sino un compendio de diferentes actuacións. Eso se presentou e está o arquitecto municipal concluindo o informe. Evidentemente, un informe complexo, a documentación que hai que revisar tamén non é, e o que si me garantizou que antes de que acabara este mes tería o informe completado para poder facer unha comisión informativa e trasladarvos toda a información. Evidentemente, el ten que atender pois a informar diariamente, pero si me garantizou que antes que acabara este mes tería o informe completo. Entón, a partir de aí, pois faremos unha comisión informativa e teremos as conclusións sobre esa relación de obras máis o derrube da escombreira. O sea, que incluímolas todas, non? Sí, todas. Cal era a terceira? E en Corro da Ribeira xa están incluídas? No, en Corro da Ribeira é distinta, esa podesme facer. Primeiro, esta que xa acabo de comentar, de Mourela, non é problema de prescripción, non? Porque 2014...
hai intercambios de información con Endesa solicitando documentación, co cal entendo que se pode interrompir o prazo de prescripción. No, do Ancoro da Ribeira era unha que decíamos que sí había un expediente de concesión de licencia ou comunicación previa, como se le quera chamar, pero nos entregábamos documentación gráfica que demostraba que as obras acometidas eran superiores ou a maiores do que xa estaba autorizado por parte do Concello, ¿no? Entón decíamos, se houbera algún expediente de regularización urbanística e ao mesmo tempo tamén el tema de regulación. As obras, en principio as obras ali realizadas tiñan unha licencia de obra para unha cousa, despois parece ser que se fixo outra. Salvo error ou omisión, aínda non presentaron fin de obra desa actuación. Sabes que teñen un prazo e o que quedamos é que en canto presenten o fin de obra, pois se revisaría. Igual o presentaron e non estou enterado porque nas últimas semanas o administrativo de urbanismo estuvo de vacacións. Entón, por tal, non lle pude preguntar se presentaron o fin de obra ou non. En calquera caso, aquí sí que non hai ningún problema de prescripción ni de nada, sino que hai unha obra licenciada que teóricamente está en curso. Recordo que era unha obra de 2016. Entendo que o certificado final de obra debería de estar máis que presentado. Pero sabes que son 3 anos para... Hostia, pero a obra está en funcionamento xa, o que fixeron, non? Está en marcha, está en uso. Pero isto leva un procedimento que sabes que cando un pide unha licencia de obra, fai a obra e despois cando acaba presenta, é obligado a presentalo. Está en prazo para presentalo, se non me equivoco, eran 3 anos máis 3 anos de prórroga. Bueno, salvo error ou omisión, porque xa che digo, nas últimas semanas o administrativo de urbanismo estuvo de vacacións, igual o presentaron, non me enterei. Bueno, outro tema fiscal que levábamos tamén, xa o comentáramos no seu momento, cando foi a tramitación de normas da cooperativa Canal 4, saliu ali o tema da compra dos terreos, do que se pagou por esa compra de terreos, cando se pagou esa compra de terreos, e nos preguntamos xa nese momento tamén que pasara cas plusvalías, porque no momento de compra, 2015, decembro de 2015, debería, ou estaba aínda en vigor, a ordenanza fiscal de plusvalías, no Concello das Pontes. Entonces, nos preguntamos si se ingresou as plusvalías, ¿no? En caso de que non se ingresaran, cales serían os motivos, cal sería o importe que se esperaría ingresar e a data de prescripción. Ben, con respecto a isto, bueno, recordar, sí, hai certo que debe ser, hai un ano e medio que este Concello acordou neste salón de plenos eliminar o imposto conocido como plusvalía, incremento do valor dos terrenos de naturaleza urbana. É moi fácil para os concellos, ou non tan fácil implementar figuras impositivas, pero non é tan común o eliminalas. Eso penso, non sei, non teño noticia de que houbera ningún outro concello en todo o Estado que eliminara o imposto. Nosotros, desde logo, pois si fomos o único, un dos poucos, seguro. En calquera caso, con respecto á parcela que preguntas, o imposto do incremento do valor dos terreos de naturaleza urbana, o terreo que faz referencia era un terreo rústico, ordinario, e, polo tanto, non estaba suxeito a plusvalía. Os motivos, pois eso, ao ser un terreno rústico non é urbano, polo tanto non tiña plusvalía, o importe non procede e a prescripción pois non existe. Creo que non teñamos máis preguntas. Ben, bueno, continuamos xuntos por Pontes. Bueno, como xa... Perdón. Si tiñamos unha das cesións, non? Sí, perdón. Preguntábamos no tema do convenio como estaba o tema das cesións, que parcelas foron cedidas e cales eran as súas referencias catastrales. Sí, pode ser. Pois tanto non me deu tempo e faloche de memoria. O entorno do lago está cedido, faltaría por ceder así de memoria a zona de Porto Roibo, ao terreno onde está ubicada a Rotopala, e despois habría que concretar tamén algunhas cesións de uso, como era o entorno do cemiterio, as casas e da zona da Vila Bella,
porque eso estaba pendiente de unha declaración por parte da central térmica de que eso non iba a ser necesario para as obras de ampliación, e entón está sin concretar. Tamén estaría sin concretar a cesión de uso da antigua escola de aprendices, e seguramente se me escapa algunha outra cousa que non tuve tempo de mirarlo en detalle, pero faltaría así, grosso modo, sería iso. O sea, a cesión en propiedade sería o tema do lago e o tema do Canle 4, non? Tamén xa comentaron. Sí, efectivamente, ¿no? O tema do Canle 4. E Canle 4. O Canle 4 todo desde a Rúa Montemedulio hasta o Logo, se hai cesión xa, estará escriturada, imagino, non formalizada, e deberíamos de ter entonces a referencia catastral dos terreos, non? Podemos acceder a esa referencia catastral a quen yo solicitamos. É que o inventario, como sabemos, como está. No, xa, de eso falaremos despois tamén do tema de inventario. Vale, encargo meu de que teñas acceso a elas. Bueno, localizo. Vale. Eu insistiré. Correcto. Vale. Ben, xuntos. Como xa é tarde, eu só vou facer un par de preguntas. En relación co 25N outra vez, en relación coa campaña Negro contra as violencias, queríamos saber que accións ides facer este ano. Pois non está a concelleira, non che podo contestar polo miúdo, sí que me consta que están traballando para realizar campañas de concienciación con motivo do día 25 e tamén que hai previsto, creo, a campaña en negro contra a violencia, creo que precisamente para a semana, creo recordar, ou para a seguinte, non recordo a data, hai outra vez que asinar a adhesión á campaña. Me consta que se está traballando dende o Departamento de Servicios Sociais no tema, pero non che podo explicar polo mismo. Se houbera sabido da pregunta, pois che traía unha relación detallada das cousas nas que se está a traballar, pero agora mesmo non che podo contestar polo miúdo. Bueno, pois para a próxima vez presentamos as preguntas por escrito e a ver se temos máis sorte. Pois agradecese. Gracias. Despois, outra pregunta. O 24 de febreiro de 2017 presentamos por rexistro un escrito no que decíamos que despois de varios procedimentos de participación que tivemos en Xuntas por as Pontes, saiu de veciños que había simboloxía franquista na fachada de varias vivendas da nosa vila. Pedíamos vos que tomarades conciencia do tema e que tomarades medidas no asunto. A Lei de Memoria Histórica obriga a retirar a simboloxía franquista de todos os edificios públicos e nos edificios privados establecese un procedemento que ten dous pasos. O Concello, neste caso, ten que informar as comunidades de propietarios que teñen simboloxía franquista nas súas fachadas e, en segundo lugar, o segundo paso é que as comunidades de propietarios, unha vez que o saben, se reúnan e decidan se o queren sacar ou non. Entón, queremos saber, despois de máis dun ano, o 24 de febreiro do 17, que presentamos este escrito, en que fase estades? Pois ao poblado do Miño, ao poblado da Barreira, ao poblado da Madalena, estalles informado que tiñen que sacar as flechas, pero quere que saque o Concello. En cuanto a este que hai aquí ao lado, é igual, queren que o saque o Concello. Bueno, pois se teñen un acordo da comunidade que o queren sacar, pois sacarlo. Son propiedade privada, pero están informados. É dicir, se a pregunta é se actuou conforme a lei en ese sentido que reflite que debe de informar o Concello sobre a existencia deses símbolos franquistas en propiedades privadas, a resposta é sí. Fíxose, son coñecedores desa situación e, en todo caso, o que terán que facer é, como distí, ese acordo para levar a cabo a quitar eses símbolos franquistas. Nada máis, non nos podemos quitarnos que están en propiedade privada. Que se rompe unha placa, que se lle regalaría un azulejo, unha placa, va a poñer no sitio. Bueno, eu vou facer varias preguntas e sugerencias, pero antes de todo, desde Xuntas polas Pontes, quero manifestar a falta de respeto hacia as veciñas e veciños por parte do alcalde, por non presidir estes plenos. Eso vou dicir en todos os plenos, e que costen acta, porque é unha falta de respeto desde a nosa posición. Bueno, referente a unha cuestión que me gustaría que replanteásedes, que é o horario dos plenos, porque empezan ás 11,
Claro, cando iba a traballar ás 8, 9, tal. Entonces están acabando os plenos ás 3 ou ás 4 da tarde. Eu vos pediría que contemplases, que replanteases o tema, porque tamén, incluso se pode facer un cada mes. Xa sei que está pactado 2, pero, bueno, esas cousas podense cambiar. Entonces, polo tanto, eu suxero-vos que replanteades o tema. E agora empezo com as preguntas. Bueno, as preguntas a primeira son sinxelas e rápidas. Sobre a parte dos carballos da Fraga, a parte nova dos carballos da Fraga, están moi mesturados algúns, estánse matando uns a outros. Entonces, a través de algún técnico, porque parece ser que cando se plantaron, a información que eu teño é que os plantan porque moitos non prenden. Entonces, plantan de calquer maneira para que despois os que non prenden quede bastante separados. Entonces, un técnico ou alguén que diga, oye, pois mirade... Da parte dos técnicos tiñamos que cortar algúns. Bueno, pois que se corten, non lle vexo ningún problema. Se corten igual nos apere. Bueno, digo, pero en beneficio dos outros, non? Quero dicir, se un técnico che está dicindo de montes que tamén está protegendo os carballos, igual que nós, che dice que mellor para os carballos é sacar 2 ou 3, porque además tampouco son tan grandes, pois que, porque ali non entra nin o sol, están apretando uns a outros. Entonces, que busquen. Bueno, Eso formará parte dese plan que presentaba antes o BNG e que xa temos, por eso temos coñecemento de que nos decían que efectivamente habería que cortar algúns para favorecer a outros, é dicir, o sea que está contemplado. Outra cuestión, aparcamientos na Avenida da Habana, eu vou falar de cousas sinxelas. Aparcamento na Avenida da Habana e na Avenida de Villalba. Aparcan coches nos dous lados, encima das aceras. Pasa xente cos carritos dos nenos e teñen que baixarse da acera e dar a volta do coche. Eso hai que corrixilo. Depois, hai baldosas sueltas. Pasa a xente, salpicas as pernas todas. Por que? E xa vin eu, xente do Concello reparándoas, Pero claro, o que non se pode os coches estropealas e non estar pagando reparacións continuamente. Entón, eu pediría que a través da vigilancia dos municipales non multar, pero polo menos avisar, estar ali diante, porque se estás ali diante xa non aparcan na acera. Pero é unha pena ver tantos coches nos dous lados, aparcados encima das aceras. Entendes? Isto, joder, parece isto, coño... Bueno, pois eso a través de falalo e corrixir esas cousas. Despois, iluminación nocturna. Antes, eu penso que se está gastando moitos cartos na iluminación nocturna. Non sei exactamente os cartos, pero sei que se está gastando moitos cartos. Fai 15 días ou un mes, ou o ano pasado, Celso Emilio Ferreiro, a partir das 11 da noite, alumbraba unha así, unha non, unha así, unha. Agora alumbran todas. Entonces, deber de corrixir, vamos a descorrixir. Quero dicir, eu penso que tiñamos que plantear facer alguén un estudio sobre o alumbrado nocturno. Porque eu tamén viaxo por aí e as Pontes é un dos que alumbran ben, de noite, Porque eu teño visto polo Bravo aí da zona de Espasante por aí, está todo... Joder, eu penso que de noite non é necesario tanta alumbrado. E, además, repercute en beneficio do Concello. Porque hasta que eu penso que é unha factura alta que se paga no Concello. Parece, tampouco conozo. Aparcamentos de coche do Concello. Teño mandado fotos eu, e feito cartas ao alcalde, sin contestarmas. Conforme xente do Concello aparca os coches en aceras, pero así como... E vou che dicir onde aparcan moito. Enfrente aos correos antigos. Ali aparcan enfrente na escola. Ali. E pon Concello das Pontes. E chegan, chum, aparcan. Pero, entón, que teñen dereito a pernada a xente que traballa aquí ou que... Digo eu. Habrá que dicirles, oye, os coches hai que aparcados como todo o mundo. Penso eu. Premio Xío na Boneira. Certamen o Xío na Boneira. Aquí xa me parece que é unha moción aprobada. Eu non estaba aquí no Concello, pero penso que se aprobou no Concello fai tempo, que se iba a falar ca institución, que iba a haber unha reunión, pero, bueno, a reunión igual hasta parte de culpa por o Xío na Boneira, pero eu penso que non ten por que estar, tampouco lle vexo xuntarse, miralo, eso xa estuvo aquí feito, o premio Xío na Boneira, polo tanto, volverlo a replantear, a ver se se pode tal, porque culturalmente eu penso que é un punto moi importante para as Pontes, non tiña por que perder ese certamen. A parte que está vinculado incluso a nivel familiar cas Pontes, esa xente. Porque as Pontes non ten unha pista de atletismo homologada. Hai de todo aquí, hai tilatrón, hai non sei que tal, e non hai ninguna pista, cando hai campos de fútbol que se podían facer incluso alrededor, había que mirar de implantar unha pista de atletismo. A revista Nosa Vila, eu penso que apaga o Concello, non sei, se apaga o Concello,
a oposición podía ter dereito a escribir tamén algo, digo eu, porque a pagamos entre todos e non solamente propaganda vosa. Tamén podíamos nós dicir ali, bueno, pois parecenos ben isto, parecenos mal, temos unha opinión diferente, ou igual non. Porque a mí tamén non me gusta moito a oposición, porque se desde aquí, desde este lado, poñemos unha cuestión e vos estades a favor, ben, e se estades en contra, a oposición sodes vos, porque nós tamén pensamos no mellor do povo. Unhas veces somos oposición, outras veces non. Eu non sei porque sempre a oposición, pois non hai oposición. Eu estou en contra ou a favor. Entón, ese lenguaxe, eu non sei, eu planteo aquí as cousas nós xuntos para as pontes para mellorar o povo. Entón, vosotros estaredes de acordo ou non estaredes de acordo, pero se non estaredes de acordo, sodes a oposición tamén, aunque teñades máis concelleiros. Eu non veño dar leccións de nada, eu estou sacando conclusións e despois a convivencia, a forma de vivir no povo, os coches, todo o mundo anda en coche, hai que ir co coche á compra e despois vais a dar un paseo á Fraga por alá por riba e despois colle o coche para comprar o periódico. Pois hai que fazer cultura, hai que fazer pedagogía destas cousas. Ordenanza de normación lingüística. Eu non vou falar de nomes porque non están. O día da festa do Fungos e Cogumelos. Veu a voz, estuvo ali do periódico e vai unha persona do Concello e ponse a falar en castelán. Pero aquí hai unha ordenanza de normación lingüística. Se hai unha ordenanza, vámonos cumprir entre todos, as ordenanzas. E non é tan complicado, porque, oye, la voz habla en castellano e ti falas en galego, aquí entendémonos todos, no povo, non hai ningún problema. Entonces hai que un pouquiño de... Tamén fortalecemos un pouco a nosa identidade. Entonces, aparte que é unha ordenanza, se cumprimos as ordenanzas, cumprímolas todas. Todos. Eu estou facendo estas suxerencias sin respostas vosas, que tomedes nota, porque a mí o que me interesa é que se cumplan as cousas, non ganar aquí votacións. A mí penso que o importante é que o povo gane en convivencia, en benestar e vivir mellor. Porque, por exemplo, vin algún cartel últimamente posto, ou cartaces destes postos en castelán. Digo eu, porque os cartaces, antes de salir co escudo do Concello, porque non pasan pola comprobación de normación lingüística no Concello. Quero dicir, tedes unha subvención para facer non sei que, sí, pero o cartel, pasade, señor, polo Concello. Entón, a persona que está aquí na normación lingüística, se está mal, ou está en castelán, ou ten unha falta, ou tal, xa corrixe. Entón, todos os cartéis, porque que firma o Concello de baixo, e que vai feito o cartel en castelán, está incumplindo unha ordenanza. Que non é complicado, que non é difícil de corrixir, Eu penso que non é difícil de corrixir, é cuestión de voluntad. Bueno, nada máis. Mira que rápido acabei. Non sei, habería algunhas cuestións para contestarche, pero vexo que a maior parte son suxerencias e reflexións persoais de xuntos, pero me refiero reflexións vosas sobre algunhas circunstancias ou acontecementos ou situacións e, polo tanto, son vosas reflexións e podemos coincidir en algunhas, en outras non, ou podemos coincidir en algunhas, pero non no plantexamento, é dicir, sería para debatir e non podemos entrar a debatir todo polo miúdo, non? O dos carballos da Fraga xa o falamos, e o demais, algunhas cousas que apuntabas miraremos para ver efectivamente esa necesidade que plantexas. Respecto á iluminación nocturna, ti consideras ou considerades que non é necesaria tanta iluminación. O Concello das Pontes fixo un esforzo moi grande en ter unha iluminación eficiente, facer o cambio para a iluminación de baixo consumo, e iso conlevou un aforro enerxético moi importante, tremendamente importante na factura, e, estáse a traballar en todo eso. Si é certo que tamén hai unha cousa, e o encardino un pouco ca moción que presentabais antes sobre da violencia de xénero. Hai zonas que sí que son transitadas en horarios máis nocturnos ou zonas máis despobladas e tal, aí consideramos que hai que facer un esforzo precisamente en manter unha iluminación máis axeitada e máis tal. Supoño que ao mellor te referías a algún punto concreto por aí, que efectivamente non habita naide ou tal, e que ao mellor
mellor non era, o plantexabas que non era necesaria tanta iluminación, que saibades que en esos casos o motivo é este, non? Tamén procurar un pouco a seguridade, porque sí que é transitado por peóns no paseo, polo tanto, procuramos manter máis iluminación. Bueno, o outro había reflexións, non sei se queres que che conteste algunha en concreto, fun anotando, teño anotado todas as cuestións. Algunha cousa máis? Non? Sí, Silvia. Sí, nos queríamos preguntar como se xestionou a contratación do servicio de liña verde. Pois mira, a contratación foi un contrato menor, ten a vixencia de... Pois non me acordo, se é un ano ou 2 anos, non recordo, vale, pero era un contrato menor, a posta en marcha, e é un servicio que nos ofreceron, o que fixemos foi comprobar como funcionaba en outros concellos que estaban, adheridos a ese programa, e nos pareceu adecuado, vimos que era un funcionamento moi bon, que estaba a dar moi bon resultado, e se contratou o programa. Ben, nos preguntábamos como se xestionara e queríamos deixar constancia de algún tipo, de algunha eiva que ten o servicio. Por exemplo, en algunhas ocasións, en función do horario que chames, por exemplo, non hai persoas teleoperadoras que te atendan en galego. Tamén, se chamas, por exemplo, os venres a partir dunha determinada hora, non xestionan os avisos ata o luns. Ademais de facer constar que a plataforma dende onde se atende non é unha plataforma que este na Galiza, unha plataforma que está en Madrid, e que, nos entendemos que quizá vos ofreceron este servicio, pero sempre hai posibilidades de contratar este tipo de servicios a plataformas que tamén creen emprego xa non só na nosa vila, senón tamén na nosa comarca ou no noso país. Mira, desde logo non era un argumento a ter en conta o feito de que tuveran teleoperadores ou teleoperadoras que falaran en galego ou en castelán. Aquí do que se trataba era dun servicio que queríamos poñer en marcha porque víamos que existía unha necesidade de que toda a cidadanía tivera unha comunicación inmediata co Concello en calquer horario e que poidera dar parte de calquer tipo de incidencia dentro dunha serie de apartados que se contemplan na propia aplicación, pois que poidera comunicalo inmediatamente ao Concello e que o Concello poidera ter unha resposta eficaz e inmediata prácticamente, non? E, en ese sentido, pois, esta empresa ofrecía ese servicio, como digo, comprobamos como funcionaba en outros concellos, nos pareceu axeitado e se contratou con esa empresa. Estaba a funcionar realmente ben. A xente aporta moitísimo cando atopa algún tipo de incidencia ou algunha suxerencia, e incluso tamén é certo que algunhas veces se aportan incidencias que non se poden considerar como tales porque a aplicación non permite ese tipo de posta en coñecemento de determinadas incidencias, como poden ser asuntos que teñan que ver con propiedade privada ou que teñan que ser tramitados a través do Departamento da Policía Local directamente, ou a tratarse de algún tipo de denuncia ou de queixa que non poden ser, hai unha serie de apartados que son incidencias pois en obras, en mobiliario urbano, en infraestructuras, en fin, ese tipo de cuestións, non? E teño que dicir que está a funcionar realmente ben, que é un servicio moi eficaz, que se reciben perfectamente todas as notificacións, que a cidadanía está perfectamente atendida e que dependendo do tipo de incidencia pois se solventa nuns espacios moi cortos de tempo e que está a solventarse de xeito moi eficaz.
e que automáticamente se lle comunica á persoa que anónimamente, repito, comunica a incidencia cal é o estado da incidencia que comunicou. No momento en que se recibe, se lle comunica que foi recibida e que se atenderá, e no momento en que queda solventada se lle comunica que quedou solventada, e no suposto de que non corresponda ou non se poida tramitar a través dese, se lle indica como ten que facer esa comunicación desa incidencia, a través de que departamento ou de que maneira, non? Entón, non é un tema que nese momento miráramos de si as teleoperadoras, porque é un servicio añadido, non é o servizo de liña verde, como tal a función dos teleoperadores ou das teleoperadoras, sino que é unha función añadida, pero realmente o servicio principal é o desa aplicación en concreto co que poder comunicar as incidencias ao Concello por parte de toda a colaboración cidadá e o seguimento desas incidencias e a comunicación unha vez solventadas á persoa que a notificou ou que a puxo en marcha. Sí, simplemente comentarche que o Servicio Liña Verde é unha aplicación, pero tamén unha liña de atención telefónica, que además ten un 902, que non é un teléfono gratuito para Repítoche que xa o sei, pero que non é a función principal de Liña Verde, non é o que nos preocupou, nin foi un elemento de peso a ter en conta ou a ter en desconta, o sea, o que queríamos era o servicio da aplicación Liña Verde como aplicación de notificación de incidencias para a resolución eficaz, rápida de todas esas incidencias que se nos pode escapar a todos, pois dende a concelleiros hasta os distintos departamentos do Concello no día a día, e que a colaboración ciudadana formaba parte desto pois dun xeito moi importante, e que puideran ter esa comunicación rápida tamén é inmediata co propio Concello, pero que o servicio á liña de atención é un servicio que ofrecen a maiores durante o tempo da vixencia do contrato, pero que non era algo, nos non contratábamos iso, nin íbamos en ese sentido dese servicio de atención telefónica, sino que tamén dan información sobre concienciación medioambiental ou sobre datos a nivel general, non só a nivel Galicia, sino a nivel nacional, pois datos e información sobre reciclaxe, sobre distintas cuestións medioambientais. Pero, repito, o motivo do contrato era a posta en marcha do servicio de Liña Verde, que é unha aplicación de notificación de incidencias e resolución e seguimento e resolución desas incidencias. Non o da atención telefónica, porque, lóxicamente, o servicio de atención telefónica é para cousas moito máis generalistas, non é algo para algo concreto do Concello das Pontes, que para iso están os departamentos do Concello das Pontes, que son os que efectúan o arranxo das incidencias ou os que fan o seguimento e levan a cabo a solución das incidencias. Non desde Madrid, nin dende a liña 902, que é un servicio de información anexo a esta aplicación. Ben, queríamos preguntar tamén como se xestionan os contidos da páxina web cando colgades noticias na páxina web ou no Facebook, distintas redes sociais do Concello, como se recopilan as notas, se as envía cada concellería, cal é o modo de xestionalo? Pois o modo de xestionalo xa se comentou en pleno. O que se fai é, hai unha persoa que recolle toda a información e, digamos que, recopila todos os asuntos, o traballo e a xestión que se fai en todos os departamentos e a pon a disposición
de toda a cidadanía para mantela perfectamente informada de todo o traballo que se leva a cabo nos distintos departamentos, sexan servicios sociais, cultura, deportes, facenda, todo o que teña que ver con información que poida ser de interés que, bueno, debamos manter informados a cidadanía e se transmite e se organiza a través desta persoa. Ben, o motivo da pregunta é porque en ocasións vemos que non se cuida a linguaxe inclusiva e non sexista nos textos redactados. Se ve no último pleno ordinario, comentaba que en algunha circular do Concello todavía constaba a palabra de eficiencia física para falar de nenas e nenos temas de matrículas en colexios públicos. Vos pedía que fixades unha revisión destes textos. Non é menos certo que en algunhas novas que saen nesta página web ou nas distintas redes sociais, non se cuida a linguaxe inclusiva e a linguaxe non sexista. De feito, hai unhas declaracións de hai escasos días da Concelleira de Benestar Social que se ven nas súas palabras tampouco cuida a linguaxe inclusiva, tampouco na redacción da noticia fais. Entón, pedimos-vos, por favor, que esmeredes o cuidado en este tipo de cousas. Bueno, non creo que en ningún caso sexa con intencionalidade, máis alá do que pode ser unha ou facer as cousas e ao mellor non revisalas. Se revisará, pero repito, non teño constancia tampouco de que haxa ningunha cousa especialmente salientable ou que poida provocar un malestar ou eso, pero bueno, en calquer caso procuraremos ser máis coidadosos no emprego da lenguaxe, sobre todo da lenguaxe sexista. Mais? Mira, no transcurso do pleno, nos primeiros puntos, saliu o tema do pago da licencia de Endesa. Creo que o Concelleiro de Facenda dixo que se cobraran uns 2 millóns de euros ou algo así, e recordando a adquisición da Rotopala, se decía tamén que non se iba a pagar porque o que se iba a facer era cargala contra a licencia de Endesa. Entonces, a pregunta sería se esos 2 millóns xa se descontou o pago da Rotopala ou se o pago da Rotopala se fixo por outra vía ou está sin facer. Pois teño que miralo, non sei, teño que miralo. Esperaremos logo a que se mire. En relación aos contratos, sobre todo contratos menores, estábamos vendo nos decretos que dades conta deles neste pleno, setembro e outubro, varios contratos menores, de obras e de servicios tamén. A pregunta sería cal é o criterio que tedes en esos contratos menores para a selección da empresa que preste o servicio ou execute obra. Fundamentalmente que sea de aquí. Pois sería interesante que entonces explicárades por que o contrato de mellora de acceso e repavimentación nos chaos, que son 48.000 euros, e o adxudicades a unha empresa que se chama Albac, que se non recordo mal é a que leva a que lle tocou de facer o campo de erva artificial e a que leva tamén o mantemento dos xardíns. Non sei se é de aquí. Non sei se é daqui, creo que non, que esa empresa concretamente non é daqui. De calquer xeito, aquí o criterio que se sigue é priorizando, lóxicamente, que sexan empresas de aquí, sobre todo porque son as que xeneran os postos de traballo aquí, pero tamén é verdad que en moitos casos se miran outras cuestións como poden ser a calidade e o precio, lóxicamente, non? Entonces se piden ofertas e se contemplan esas outras cuestións e, polo tanto, ao mellor, non sei en este caso concreto cales foron os motivos, pero nin sei siquiera se foi un contrato menor. Sí, bueno. 48.000 euros. Ben, pois están no decreto 1359 do 4 de outubro. Obra.
obra. Bueno, o total. En calquer caso, repito, non sei se foi contrato menor, os 48 con IVA, entón. Sí, o total, é o que figura no decreto, na resolución. Vale, entonces, descoñezo agora mesmo, pero supoño que ao mellor foi eso, un criterio de precio, ao mellor se pediron, non o sei, teño que comprobalo, non? Pero ao mellor se pediron ofertas a distintas empresas, lóxicamente, cando se vai a cometer unha obra, dependendo da necesidade que tes, pois a veces, cando xa estamos a falar de montantes importantes, temos que coñecer cal vai a ser aproximadamente o montante e ter presuposto para saber tamén que tipo de contratación hai que levar a cabo, non? E ao mellor ese é un criterio, pero non o sei, estou falando porque entendo que debeu de ser así ou creo que debeu de ser así. Bueno, en calquera caso, na resolución non aparecen outras ofertas, é a única que aparece a adxudicación directa, non? Xa digo, é unha empresa... sabes que no contrato menor pois non é necesario que aparezcan máis ofertas, o sea, ti o contrato menor legalmente che permite, inda tes coñecemento, lóxicamente, e podes contratar directamente, co cal o mellor sí, había coñecemento das distintas ofertas, pero non se incluíron, sencillamente se deu para adiante en esa porque era máis beneficiosa, digamos. Bueno, pues en todo caso, pedir que, si conocedes as outras ofertas, que se incluades tamén nas resolucións, porque é información que a nos interesa, non? Este era un caso, pero que hai outro, que tamén a elaboración de estudios económicos e de viabilidade e apoio ás mesas de contratación, por 18.000 euros. Está na resolución 1388, do 8 deste mes, e axudícaselle directamente tamén a unha empresa que se chama Into Consulting e que está en Nigrán. A única relación que pode ter cas Pontes conocida é que está na Rúa das Pontes. Bueno, en Nigrán. Pois mira, a mellor foi por eso. No, a ver, a empresa Into é unha empresa de reconocido prestixio e solvencia, polo tanto, no Concello nos atopamos cunha situación de unha carga de traballo moi importante en canto a temas de pliegos para facer estudios económicos. A nova lei de contratos nos pillou a todos, non só os concelleiros, senón tamén os propios funcionarios, nos pillou a todos a traspé, polo tanto houbo que poñer en marcha moitos procedementos que ademais houbo que poñerse ao día en canto ao tratamento deses procedementos, non? E eso ocasionou pois que houbera certo retraso na posta en marcha de moitos deles. Polo tanto, o que se decidiu, unha vez falado coa Secretaría do Concello e co Departamento de Contratación, para axilizar un pouco, pois foi contratar a esta empresa e o que se mirou fora foi eso, que fora unha empresa ca calidad de traballo suficiente e co prestixio suficiente para poder levar a cabo o traballo que se iba a encomendar, que eran basicamente estudios económicos. Probablemente nas Pontes poidera haber alguén que poidera facer este traballo, igual non de reconocido prestixio, pero sí reconocido, cando menos, non? Hai outro exemplo, escolliches tamén a unha empresa para facer a actualización do inventario municipal na parte de camiños exclusivamente, non sei por qué, pero na parte de camiños nada máis, e escolliches a unha empresa que a sede central cando menos ten en Valladolid. Sí, tema inventario, por fin parece que xa casi está rematado, está rematado para vir a pleno. Sabes que hai anos obtuvemos unha subvención da Diputación da Coruña para actualizar e digitalizar o inventario. Incluso estuvemos a punto de traelo a pleno hasta que descubrimos que a parte de vías municipais, camiños e todo eso estaba, o sea, non se fixera nada, estaba igual que estaba no vello. E é precisamente unha das partes que a hora de, sobre todo, cometer reparacións en viais que sabemos que son públicos pero que non están no inventario, nos salen informes negativos de intervención e non podemos actuar sobre eso, aínda que sabemos que bencho veciño, pasaríamos a vos tamén na vosa época, e que isto é, por aquí era o camiño de toda a vida, pero non está no inventario. Entón, mentre non este, temos un problema. Entón, que fixemos? Buscar, cando a Diputación axudicou, fixo un oute que se chamaba suma en cosa. E entón, nosotros, en aras a manter a metodoloxía e o criterio, procuramos
contactar con a mesma empresa que fixera parte do traballo, que lle faltaba o de viais. Entón, ao final, me parece, non sei se foi Incosa ou Suma, conseguimos contratar con ela, que é unha empresa que tiña sedes en varios sitios de España. A súa vez, en principio, o único que querían facer era facer a digitalización dos datos, pero non nos valía. Nosotros que queríamos era que fixeran tamén o traballo a pé de campo. Por eso contrataron unha empresa, non sei se foi de León ou de outro sitio, que tamén estuvo aquí facendo o traballo. O asunto é que ese foi o criterio, porque era a empresa que xa fixera o traballo, por lo tanto, sobre todo a hora de meter todo na plataforma, porque ahora xa non está en papel, sino que vai nunha plataforma que nos suministra a Diputación para garantizar que a metodoloxía e o sistema pois fora axeitado. En calquera caso, pois ese foi o criterio que se utilizou, anunciar tamén que xa está o traballo rematado, teñen que meter estes días o informe por registro e me imagino que faremos antes de que acabe o mes un pleno extraordinario para máis cousas, pero en principio tamén para aprobar por fin o inventario renovado que será de utilidade para todos os aquí sentados e os veciños das Pontes. Está ben contratar a mesma empresa que se encargou da actualización de inventario xa que contratara a Diputación, non? Ben, pero que era unha empresa que precisamente a parte de camiños non lle tocara. Non lle tocara porque non estaba no contrato ou porque non lle tocou. Non, porque o contrato tiña unha duración e deulle tempo a facer o que tiña o que fixo. Era unha empresa que traballaba para a infinidade de concellos da provincia e pasou igual no resto dos concellos, o sea, deulle tempo a facer o que fixo. Me imagino que empezarían pola parte máis doada, entregaron o traballo, pero contiña, non é que non se tocara, pero evidentemente non estaba ao nivel de exigencia que este concello quería. Entonces quixemos ir máis alá. Non choca. É dicir, non sabía que había un tipo de contratos para actualizar o inventario, pero hasta onde che chegue. Non? Actualiza hasta onde che de... Non, actualizaron, pero nosotros detectamos eivas. De feito, acórdate que aí, non sei se 2-3 anos, iba a vir o inventario a pleno e revisando en comisión nos demos conta que faltaban moitas cousas. Entón, non é que non fixeran o traballo, pero non fixeron co grado de exigencia que a este concello gustaría e por eso quixemos ir máis alá. Sí, presentarnos en setembro e punto. Non fixeron ben o traballo inicialmente e viñeron a setembro. Vale, non son as únicas, hai máis, non? Hai unha empresa que leva desde o 2015 sin contrato, prestando os seus servicios periódicamente. Houbo un reparo suspensivo no 2015 que se levantou e na actualidade sigue prestando servicios para o Concello das Pontes dunha maneira sin contrato, non? Estou a referir a Gestión Plus. Vale. Hai outra que tamén leva un reparo suspensivo desde 2017 e que tamén está prestando periódicamente o seu servicio, non? Olivo Consulting de proxectos empresariais, non? Hai outra que leva desde o 2015 prestando o seu servicio tamén na EDAR, na Estación Depuradora de Augas Residuais, tamén con un reparo suspensivo desde o 2015, non? E agora ha aumentado porque tamén figuran xa o tratamento de lodos da depuradora, non? Bueno, se seguimos así, en suministros, teríamos o tema do gasóleo, teríamos o tema das augas, o tema da electricidade, o tema do teléfono. Xa sei que a resposta habitualmente sole ser que hai moito traballo e hai que fixar prioridades. Pero claro, cando hai contratos destes que desde o 2012 se advirte que están sin contrato e que hai reparo suspensivo, desde o 2012 estamos no 2018, home, algo debería de dar tempo, non? Entonces, cando menos pedirvos que en estes contratos axilicedes e poñades as condicións que se deben de poñer, non? Porque, home, xa non só non é que señan na maior parte empresas que non teñen a súa sede aquí nas Pontes, que non cotizan aquí nas Pontes, sino que, ademais, por enriba de todo, están sin contrato, nunha situación pois non moi regular, por decirlo suavemente. E, ademais, advertindo tamén que cando sacades algo a contrato, o facedes tamén favorecendo a este tipo de empresas, porque hasta lle poñedes que non necesitan locais, que os locais xa llos pon o Concello, cando xa temos dito que aquí hai entidades que poden prestar ese servicio e que teñen locais propios, non? E que nos parecería que sería máis lóxico, non? E vamos a preguntar tamén polo tema dos cursos de formación, pero, bueno, non está a concelleira e imagino que igual non vamos a ter resposta. A pregunta era, contratáronse unha serie de cursos dentro de un plan integral de empreo financiado pola Xunta que se chama Plan PIE e para a súa impartición exíxese
que as empresas que os impartan teñen que ter homologación. E hasta onde nos chegamos vendo os decretos que tedes vos, aparecen empresas que non teñen homologación. Entonces, bueno, si se pode explicar eso, ben. Por certo, hai empresas nas Pontes que sí teñen a homologación. Mira, perdona, Toni, xa para contestarche a todo, descoñezo isto último, o PIE, que as empresas non teñan homologación, o descoñezo. Se o dis ti, eu o confirmarei coa concelleira responsable e despois poderei debatir sobre iso, pero agora mesmo descoñezo a información ao respecto. Entendo que sí que a terán si era precisa que a tiveran. E se non era precisa que a tiveran, pois ao mellor, efectivamente, non a teñen, non? Respecto dos contratos, dos servicios que se están prestando por parte de empresas e que levan tempo sin contrato, remítomo que che decía anteriormente, precisamente en moitos casos que nos pellou a todos a lei de contratos a traspé, a todos, e ademais, e a todas, e ademais, bueno, que se dá esa situación, por eso tivemos que contratar unha empresa que faiga os estudios económicos para tratar de desatascar o servicio de contratación e ser un pouco máis áxiles en todo isto. Pero a realidade é a que é dicir, hai moitos servicios que se están a prestar que hai que seguir prestando. É dicir, o contrato, por exemplo, de telefonía sacouse, fixose o contrato, sacouse o pliego e tal, se presentaron as empresas e ao final quedou deserto. O que non podemos facer é coller e cortar o servicio telefónico. Lóxicamente, temos que seguir tendo o servicio telefónico e hai que seguir pagando, e polo tanto esa empresa está prestando ese servicio pero sin contrato, a espera de que se saque outra vez o pliego a licitación. E que en eso, pois, moitos outros que efectivamente levan tempo sin contrato, pero que están prestando o servicio, que moitas veces nos atopamos aquí con informes de reparo que dices, non levantamos o reparo, digo, pero que hai que levantalo, é que é un servicio que se está prestando, que se prestou efectivamente, que está a factura conformada e, polo tanto, esa empresa ten que cobrar, porque está prestando o servicio, está prestando de forma axeitada e adecuada, non? Entón, o que sí temos que procurar é ser máis áxiles na tramitación de todos esos expedientes de contratación, de sacar os pliegos que sexan necesarios e, lóxicamente, entenderéis que vamos priorizando pois aqueles que son máis urxentes hasta que vayamos poñéndonos un pouco ao día na tramitación no sistema de todos os contratos que agora ca nova lei. Bueno, cando falas de dar, digoche que Espina Delfín non é... Eu tuve moitos pleitos con eles, pero en cuanto á conservación da nosa edar, non hai en Galicia unha tan ben conservada. Non se debe a empresa, debe ser máis ben o operario que ten. Estábamos a falar do contrato, que é un servicio que non ten contrato desde o 2015. Non? Hai que sacalo. Sabemos que se fixera a consulta a ver se Viacua tiña dereito ou non a ter ese servicio, a consulta fíxose, a resposta está, e no 2015 estamos sin contrato. E a cousa vai aumentando porque ahora hai servicios que non pode prestar quen está atendendo actualmente e que hai que pagar tamén a parte, tamén sin contrato. Co cal, ao final, o que se está facendo desto é un mundo. Porque vámonos, o discurso que dá Monse da nova lei de contratos e demais está moi ben, pero que estamos falando de contratos de 2011, de empresas que levan desde 2011 prestando servicios sin contrato. Daquela non había lei de contratos, a esta lei de contratos, me refiro. Home, que se vos dé tempo para regularizar situacións e tal, perfecto. 2011, 2012, e non falamos de un. E seguro que atoparemos algún anterior, do 2009 tamén, do 2009. E despois aparecerán servicios que están sin contrato e que se prestan daquela maneira tamén. Entendemos que a complexidade administrativa é unha realidade. Ora, 2009, 2011, 2012 son anos. Son anos para dar resolución a un tema que despois non sei que repercusións pode ter desde o punto de vista legal tamén. É dicir, se algún destes servicios que se está prestando hai algunha incidencia ou que seña, bueno, tamén habría que sabelo, non? A repercusión que se poidera ter, non? Pois, bueno, pedir asilidade en eso é o único que estamos dicindo, vale?
Nos propios decretos tamén aparecen facturas de monumentos artísticos e de sinalización, que son da mesma persoa. Foi da Pena de Francia. Sí, sinalización Pena de Francia, 3.400 euros, e museo o monumento artístico en San Vicente, 3.300 euros, non? Claro, a pregunta é por que se encargan por separado, foi algo así de improviso, porque se lle encargan a mesma persoa, non? Pois mira, foi porque conocemos ese paisano que viña de Mondoñedo, veu arreglar a capilla de Pena de Francia, e foi a maneira de conocelo, para facer eso. Incluso llevamos a encargar ahora uns bustos. No, eso era o que a seguinte pregunta era esa. O que pasa que me coge de sorpresa porque nós pensamos que eran estatuas. Se agora si son bustos, entonces xa No, cambia. pero vai levar un mármol e despois un busto. Vale, está ben. 3. Cantos? Pois Sergio Rivera Chao, a irmá, e Rita Cabarco Durán, que foi a que deu a fala. Vale. Pois está ben sabelo, Pero antes de ainda que non preguntemos, non? A ver se nos dá o precio. Sí, por si hai que sacar o contrato, máis que nada, non? Pero bueno, en fin. Mirade, outro, por certo, e é unha opinión persoal que non debería de facela no pleno, pero si a faigo. A min o de Pena de Francia resultame difícil de ver. A sinalización de Pena de Francia é complexa de ver. En ferro, unha lámina e na situación que ten. Por certo, unha situación da que nós xa vos advertimos e pedíamos que vos dirixiras a Diputación e a COTOP para mellorar esos accesos, as entradas, non? Fai anos desto xa nunha moción que presentou o compañeiro Raimundo, pero que quedou aí no caixón. COTOP. A Xunta dixe, bueno, dixe Xunta e Diputación. Xunta e Diputación. Bueno, en calquera caso, é unha opinión nada máis. Mirade, levades tamén decretos onde cobrades concesións. A do polvo xa non, xa o sabemos, pero sí que van outras concesións. Casi todas elas son de quioscos. A pregunta é, e o resto de concesións? O resto de concesións, que concesións? Claro, non se pagan, o resto de concesións non pagan. Cales? A mí me consta que se pagan todas. Todas. Os placeiros están pagados do seu canon, os quioscos pagan o seu canon. Eu creo que sí, non sei a cales te refieres. O acceso que paga o seu canon, salvo error ou omisión. Vale, se a vos os consta que se está pagando, bueno, pues perfecto. Si todas as concesións están en regla, pues perfecto, non será Eu dixen que se están pagando. Se están pagando. Outro dilo ti. ¿No? O que? O que, digo eu? Que se están pagando. No, eso dilo ti, ¿no? E que decía eu entonces? Non te acordas? Vale. Pois a eso nos referíamos tamén, a regularizar situacións como as que falábamos antes dos contratos, pero tamén nas concesións, aquelas que existan e que non existan, se as tenamos que regularizar. Tiñamos tamén unha pregunta para o concelleiro de Deportes, que hoxe lle acabades de aceptar a súa compatibilidade e que debe de facela xa efectiva no momento, porque lle pedíxelles que xa o sentara e xa non volveu. Pero, bueno, non é o caso porque é puntual, xa sabemos que a súa compatibilidade é puntual. Bueno, pois, para que quede claro, tiña cita no médico. No, vale, xa está. Claro. Correcto, bueno, pues esperemos que non teña problemas de saúde logo. Mira, era unha pregunta que igual podedes contestar vos. A nós, o Concelleiro de Deportes, si nos deixara ver o proxecto que se fixo no Alcalde 4, onde estaba a antigua caseta aquela que fora primeiro de golf e despois pasou a ser dunha entidade juvenil, non? Punk Track, un circuito de Punk Track, deixounos ver o proxecto, díxonos canto iba a costar, pero a verdade é que aquelo e o que hai hoxe parécense, pero non son iguais. E estamos vendo que hai facturas a maiores, non? Concretamente, desta volta aparecen facturas de áridos, 4.000 euros, e aparecen tamén desbroces, por certo, por unha empresa que se chama Arquivolta, que tampouco temos moita constancia, de 18.000 euros. Non? Eu quero recordar que o propio Concelleiro de Deportes a nos trasladara 15.000 euros de presuposto para esa instalación. Se falamos de desbroces de 18.000, pois non sei, gustaríanos cando menos que se nos dixera realmente o custe de toda esa instalación para poderlo valorar tamén. E ao mesmo tempo saber se o acceso que se fixo á caseta é acceso peonil ou vai a ser tamén acceso rodado. Eu non estaba o día ahora mismo, No, pero que che conteste Chicho e pediremos a información porque non a temos aquí. Correcto. Igual me pode contestar ahora Toñito. Fai tempo que preguntamos aquí por un formigón que se puxera na avenida de Vilalba,
a xente encolleuse de brazos, que non sabían, igual era porque non estaba Toñito e non sabía, pero a verdade é que non seguimos sin saber onde vai ese formigón. Damos voltas, pasamos todos os días por ali, e eu na avenida de Vilalba non vexo formigón ningún. Bueno, pues entonces, si faz o favor, preguntas tamén onde vai o formigón que se botou na Pardo Bazán, onde vai o que se botou na pista do Gallel. Na Pardo Bazán sí que sei. Bueno, espera, digo xa a relación e despois mo dis, perfecto. Pardo Bazán, Gallel, Forxa, Feira do Cabalo, Pontoibo, Pardo Bazán outra vez, Calda Velaíña, Chamoselo, Badón, Deveso, por certo, Deveso non é con B, é con V, non? Mourela, Chamoselo, Mourela outra vez, Mariñao e o Atallo. Esas son, perdón, o Atallo non, queda fora. Esas son as facturas de formigón que aparecen nunha das resolucións e que nós non somos capaces de ver tampouco onde están. Pois eses son outros todos e o formigón está aí. Bueno, pois eu agradeceríache entonces que un día que ti teñas disponibilidade... Se queres tragues unha foto deles. No, se nos levas a velo estaríamos agradecidos, porque non é a primeira vez que nos ocurre, xa o temos manifestado en outros plenos, fixéramos de seguimento, e hai formigón que a nós nunca nos apareceu, cando menos en sitios públicos, non? E ademais sempre coincide en determinadas datas, non? Entonces, nós vamos a facer un seguimento máis polo miúdo, porque o que non vamos a permitir é que se utilicen con outras finalidades. No privado, desde logo, non. No, vale. Ben, pois quedamos a expensas de que nos debe saber onde está este formigón, entonces. Vale. Ben, no pleno anterior iba a entrar un expediente que era unha solicitude para facer unha bonificación nas fragas do Eume, de terreos nas fragas do Eume. Iba a entrar como proposta feita por o presidente dunha cooperativa. O Conselleiro de Facenda dixo que era mellor facer o expediente, instruir o expediente e que xa entraría, non? A idea era que no 2019 tuveran esa bonificación do 90%, que creo que era o que pedían, non? Non sabemos nada do tema e era para preguntar a ver como están. Das fragas do Eume sabemos que aquí era director do parque, fixeron o director general, e todo quanto había negociar non valga nada. No, Tonito, no, pero era un expediente daqui do Concello. Quero dicir, eu, bueno, na última comisión informativa, se non recordo mal, falei no coa tua compañera Silvia e expliqueille o tema. Non hai ningún problema en levar adiante, pero o procedimento é outro. Trasladei o expediente á recadación e tesorería para que o levaran para adiante e nunha frase que agora non o teño aquí, pero na frase final pon que todo isto é previa solicitud do interesado. Non fai falta declarar actividade económica de carácter especial nin singular, sino que simplemente os afectados teñen que presentar a solicitud de bonificación, se informa, traémoslo a pleno e aprobámola. Non ten... Tampouco ten problema de plazo, non é necesario como cando modificas a ordenanza que ten que entrar en vigor, sino no momento que se aprobe en pleno, como aínda que o imposto se devenga 1 de xaneiro, sabes que se cobra máis tarde, no momento que entre a bonificación teñen dereito a resarcirse nese porcentaxe. Pero simplemente o procedimento é ao revés, non é que nosotros aprobemos indiscriminadamente a bonificación, sino que os interesados, os que están dentro do ámbito do parque, teñen a que solicitar, se informa, vimos aquí, aprobámoslo e xa estaría listo. Perdón, entonces, teñen a que solicitar individualmente. Sí. Vale. E teñan que solicitar antes do exercicio? Non. No que? Non. Non, salvo que me dixeran mal, Ao ser bonificación non hai que solicitala antes. Entra en vigor no momento que se aproba, entra en vigor. Antes, entonces, do período de devengo, non? De pago. Do período de pago, non de devengo, porque de devengo é de xaneiro. Vale, correcto. Mira, outro tema máis, con Alén, imagino. Sabemos que o novo ciclo de formación profesional non se implantou neste curso, pero aí estábamos pendentes da asinatura de un convenio a 3 bandas, non? Entre Consellería, Concello e empresas, para saber se nos podes comentar como está a situación dese convenio. Pois esperando pola Xunta que faigan os seus deberes, que para lá se lles trasladou o que é a documentación sobre o terreno a ceder, e está o compromiso, lógicamente, dos cartos comprometidos para comprar o simulador. Desde fai un par de semanas non sei nada, quedaban de que iba a estar o convenio, pero realmente non volví a preguntar de fai 2 semanas, máis ou menos, que non falei con eles. Vale, pois quedámonos a espera logo. Antes xa se falou algo da Avenida Habana, pero nós, concretamente, o que queríamos era preguntar polos aparcamentos que había donde se fixo a obra en frente do pabellón.
ali había señalizados unha serie de aparcamentos en batería e demais, e fíxose a obra e aquilo quedou sin pintar. A data de hoxe Está pendiente do bon tempo. do bon tempo. Bueno, eu creo que desde que rematou a obra bon tempo houbo, non? Hasta que empezou a chover agora. Bueno, vale, pois pedir que en todo caso se faiga o antes posible, non? Falando de avenidas, bueno, pois preguntar tamén se tedes previsto a segunda fase da avenida de Vilalba. Está prevista a Rúa de Ares, a avenida de Villalba e Rúa Félix. E vanse pintar os aparcamentos e todo eso? Vanse aglomerar e fresar antes de fin de mes se fai bon tempo. Moi ben. Tema de contenciosos do Club Deportivo As Pontes. Preguntamos, xa nos plenos, falamos tamén co concelleiro, sabemos que saliron dúas sentencias, digamos, sobre dos dictámenes de dous dos que tiñan aberto e, tal como nos comentou tamén o concelleiro de Facenda, que algún deles iban ir a casación, non? Entendo que sí, non teño ahora mesmo a información precisa. Sei que Bueno, entrou documentación, algún dos, digamos, dos contenciosos non se recorreu, polo tanto é firme e así se comunicou, e o resto non che podo decir, pero infórmame, che transmito información sin ningún problema. Bueno, pois nos estamos interesados en sabelo, non? Ademais que non sei se é necesario que se dé conta ao pleno delo, ou non, sendo contenciosos, non sei, pero bueno, nos estaríamos en boa disposición, se queredes, para ter unha reunión se nos informe, senón no seguinte pleno que poidades dar conta tamén sobre o tema. Vale. Tema de recollida de lixo, sabemos que a Xunta estivo ofertando a posibilidade de adquirir gratuitamente novos contedores para o que sería a materia orgánica, a fracción orgánica dos residuos domiciliarios, non? O que lle chaman o quinto contenedor, non? As Pontes, hasta onde nos chegamos, non solicitou contenedores. Por qué? Pois non che podo contestar. Non sei se están solicitados. Me consta que hai uns contenedores solicitados, pero agora mesmo teño a dúda de si son solicitados a Ecoembes ou si eran estes. Teño que comprobalo e che poderei decir, pero porque sei que hai uns que están solicitados, pero agora mesmo non teño dato aquí. Se houbera sabido isto, se me houberas preguntado ou houbéramos mirado, che contestaba. O sinto, é que non teño ese dato. Agradecería que o mirades porque sabedes, imagino que sabedes. Me consta que hai unha serie de contenedores pedidos, pero agora mesmo entra má dúda e non sei exactamente se son estes os que te refires tú ou se os que están pedidos son contenedores a Ecoembes. Bueno, quero dicir que sabedes que 31 de decembro de 2020 é obrigatoria a recollida de materia orgánica e habrá que diseñar como se vai facer, porque cos contenedores que temos agora, enganchar outro contenedor máis da mesma tipoloxía, de volumen e demais, se agora hai dificultades, aí vai a ser bastante máis complicado, non? Danos a impresión, non? Bueno, algunha recomendación tamén que se nos trasladou a nós, acabades de aprobar agora o tema ese da área recreativa, non? E o que nos traslada pois, xente que vive por ali é se era posible aproveitar tamén unha actuación dese estilo para darlle saída alternativa ao tema das pombas que hai no poboado da Fraga. Non? Parece ser que, que aniñan moito por ali, que están moito por ali, nas repisas dos edificios, atascan moito as cañerías, aparte de ensuxar e demais. Non pretenden que se eliminen, ni moito menos, sino que o que pretenden que se les dé alternativa a ese sitio. Vale, entonces será, por si podíades instalar algo. Un tema complicado, é a primeira noticia que teño, a primeira queixa en ese sentido, permítanme ríe porque... Non hai ningún problema. Me refiero porque como te estaba rindo, a ver se lle podíamos dar unha alternativa. No, pero advirto que non é acabar con elas, A alternativa non é extinción. Claro, é que eso de cambialas de ubicación pois é un tema complicado, me vas a permitir, non? Pero bueno, repito, é a primeira queixa que temos en ese sentido, e o primeiro coñecemento, pero non o dudo, quero decir, é certo que hai pombas e probablemente, inda que non teñamos constancia diso, pois probablemente efectivamente estén causando algún tipo de molestia, non? Mirarémolo. Comprenderás que non podemos comprometernos a nada. Me consta que en outros sitios onde sí teñen unha
unha gran población deste tipo de animais, e ademais teñen efectos perniciosos porque son cáusticas en moitos casos, non? E que se intentou todo tipo de medidas correctoras para evitar que se instalen en determinadas zonas, foron con un resultado moi pouco eficaz e moi pouco moi pouco favorecedor, non? Entonces, o miraremos, veremos que situación se está a dar. Mirade, hai unha serie de sinais verticais e horizontais ali onde se fixo a rotonda no rego do Muiño, na rúa que vai ao Camiño da Miña, se chama, que son contraditorias. É dicir, hai un stop nun cruce onde abaixo hai unha flecha pintada en sentido contrario. Entón, se lle fai caso a unha ou a outra, pero é imposible facerlle caso ás dúas. Ao mesmo tempo, ali fixos unha pequena illeta tamén que separa dos viais, pero que un deles utilízase como aparcamento. Entón, pedirvos que puideras dar solución a iso, que tampouco debe de ser moi complexo. Decimos a Policía Local que bote un vistazo e que informe e que nos diga. Por enésima vez, Paseo de Encoro. Da última vez xa vos pedimos que, se facíades o favor, se non ibades a mañar de forma inmediata, que pechárades aquelo por cuestións de seguridade. Nos vémolo exactamente igual que estaba, igual se quitou algún tramo que estaba roto, pero a baranda de madeira sigue no pésimo estado, no que leva xa casi 2 anos, ou máis incluso. Temos pedido precio a 2 empresas dos Eiríos para Villanova, metálica, va de la poñer. A ver, nos pensábamos que, tal e como estaba desfacendo na Canle 4, que está repoñendo por ali as barandas de madeira, que se podía facer tamén esa zona de madeira, e además pegaría bastante máis a madeira ali, que non unha de metálica. Tamén está pedido orzamento en metal, está pedido orzamento en madeira, tamén hai que ser claros, nas alturas do ano nos que estamos vai ser difícil que podamos acometer a obra antes de primavera, pero será das prioritarias. Pero a madeira na nosa terra non vai. Bueno, pois entonces avisade o que está poñendo no Canle 4, que o contratachedes vos, de que non vale a madeira. Pero ese pouca. Pouca, no Canle 4 é pouca. No, a ver, Kiko, non frivolicemos. A ver, Monse, é que... No, pero me refiero que sabes perfectamente que hai zonas que porque son máis sombrías e polas inclemencias do tempo, pois cando son extensións grandes, como este caso, de moita baranda, un treito longo, pois que ten moitos máis problemas de conservación, non? Iso non quita de que a durabilidade da madeira pois é a que é, e a metálica pois é o que é. Ás veces hai que sopesar cal compensa máis, respetando sempre a estética do entorno e demais, non? Entón é un pouco que che estaba a decir, Toni, por un lado se están pedir os presupuestos nos distintos materiais, vai a ser difícil que se poida ejecutar dentro do ano en curso esa obra, pero que será prioritaria de cara ao ano que ven, e veremos que tipo de material se emprega, porque incluso sabes, perdón, Toni, hai materiais que se lle pode dar unha estética de madeira, inda que non sexa madeira, en fin, hai unha serie de posibilidades que temos que barallar e evitar na medida do posible pois que se produzan desperfectos continuos e de que haxa que estar tendo un mantemento continuo. A prova terá na curva do pantano. A liña metálica durará 50. Bueno, metálica porque tiña a súa lógica, a súa obrigación ali de ser metálica, non quedaba outro remedio. Pero estamos de acordo en que hai que compaxinar a estética do entorno co material que se non conozco eu moitos paseos dese estilo, e incluso paseos tamén pola zona de mar, de costa, que leven ferro, non os conozo, que leven metal, vamos. Bueno, hai de todo. Conocémolos todos tamén por aí, pero bueno, en calquera caso... Hoy, afortunadamente, hai diseños impresionantes en todo tipo de materiais, con estética moi boa e moi atractiva, pero, repito, estamos barallando varias socios, se terá en conta. Pedimos precio de pedra tamén. Se terá en conta. En calquera caso, se hasta a primavera non se vai a facer, pedirvos algunha medida provisional. Vale? Algo que se poida facer ali, porque a situación é perigosa. Hai sitios onde a altura é considerable tamén. Hai algún vándalo que tira con elas. Bueno, eso xa non entramos en discutilo. Falando de outro tema tamén, da Celso Emilio Ferreiro, faláramos aquí, pediremos informes, demais, polo cambio do paso peonil, Tonito díxonos fai 4 meses que se iba a facer, o curso comenzou e está sin facer. Vais a facer. Bueno, sin poñer data, non? Eu ahora mismo non teño claro, pero vais a facer.
Eu teño claro que se vai facer o que pide Gordafraga, frente ao Carboel. Ese vai se facer antes de irnos. Bueno, eu falaba do Celso Emilio Ferreira. No, pero vai se facer vale. Bueno, digo porque empezaron o colexio empezou, sí. O tempo é o que é tamén, e a xente ten necesidade de abrigarse, ten ese costume, non? Bueno, hai outro tema tamén, un descontento dun propietario que ten autorizado o uso do seu terreo nas Farrapa, dun campo que hai ali, que se fai festa e demais, pero que é propiedade particular, pero que ten autorizado o uso, e, bueno, pues, nunha coincidencia que tivemos con el, queixóusenos de que se lle fixo unha plataforma de formigón para colocar ali un par de contenedores, non? Que quedan para dentro, non na estrada colocáronse os outros, o de vidrio, os máis voluminosos, e para 2 contenedores pequenos fíxose unha repisa de formigón e están colocadas ali, non? Entonces, normalmente facíase onde estaban os contenedores de sempre. Bueno, pois están feito, podelo comprobar ali na capilla e delo ver, e ao mesmo tempo sería interesante que falárades co propietario do terreo, porque non está moi contento porque se fixera algo sin contar con él, sendo propietario, non? Que sabemos a que nos referimos, non? Eu non. Bueno, pois o propietario do terreo que está ali é un señor que vive nas Farrapa e que se chama Tilano. Bueno, vale. Pois que sepas que non nos consta tampouco que ese señor se dirixira en ningún momento ao Concello para mostrar o seu descontento ou que estivera o seu desacordo en ese sentido. As bases fixeronse onde estaban os contenedores de velho. Eu comento, e en todo caso iré por ali, porque precisamente 2 persoas, 2 concelleros, o alcalde e un dos concelleros que non están hoxe, estiveron falando con el. Vale? Estiveron falando con ele precisamente para tratar de aplacarlle o disgusto que tiña, non? Pero ao final tampouco lle dieron solución. Por eso é un pouco polo que se traslada para aquí. Bueno, nos poñeremos en contacto con ele. Moi ben. Mirade, tamén tedes listas da garda de limpiadoras, tedes lista da garda de conserxes, pero, sin embargo, hai xente que segue facendo as 2 funcións, limpiador e conserxe. Sí. Sí, e iso non se lle pode dar solución cas 2 listas da garda que hai. É unha pregunta, De momento non, porque non podemos crear plazas novas. Entonces, están realizando esas funcións desde fai anos, así o estamos asumindo. O sea, non valen as listas da garda para esas situacións. Non, vale. Bueno, se decides vos que non valen, xa está, non pasa nada. Vale. Preguntáramos tamén noutra ocasión pola finca que está ali en Rame, onde había un depósito de material, non? Que nos identificábamos tipo tecnosolos, lodos ou algo parecido, non? Bueno, creo que se fuchedes por ali, poideche dolo ver, ten material ali depositado como xeringas, ten plásticos, ten envases de plástico. Bueno, é unha finca que está ali en Rámez, creo que dentro do término municipal do Concello, non? Preguntáramos por elo, Toni, contestaches que estabades mirando, que se estaba mirando a ver que se depositara ali, como se depositara, porque, entre outras cousas, hai un informe do técnico municipal, do arquitecto municipal, que di que isto necesita, situacións como estas, necesitan licencia municipal. Entonces, a pregunta era se tiñan esa licencia, se miraches algo, ou se a cousa sigue estando como está. Vamos falar personalmente conservando ese, para que non botara máis. Pero, e o que está, vais a quitar ou... Estánse facendo os informes correspondientes para facer o que seña oportuno. Bueno, eso foi a mesma resposta que me dixe fai 2 meses, Toni, pero bueno, que quedarei con ela, a ver se nas 2 meses seguintes podemos facer outra cousa. Mirade, pedíamoslle tamén ao Concelleiro de Deportes o día 18 de setembro unha comisión para tratar o tema da Escola Municipal de Natación. Nós aí tiñamos queixas, sí que as recibimos nós directamente, de que cando se abriu o prazo para apuntarse, houve xente que madrugou, que foi de madrugada para ali, para a piscina, era do primeiro en entrar, e cando chegou, pois resulta que non había a plaza que quería, non? É dicir, estaban xa reservadas plazas, reservadas calles e demais, non? E pedíamoslle ao Concelleiro de Deportes a reunión para que nos aclarara esa situación, porque nos entendemos que debe de ter unha explicación razoable. Bueno, non sei se vos o sabedes ou se teremos que esperar a
a que veña o Concelleiro de Deportes. Sí, mellor que volo explique el. De todas formas, decir que o sistema, o protocolo establecido para apuntarse para as distintas escolas, tanto a de natación como as propias escolas municipais, entendemos que sí que precisan dunha revisión máis pronto que tarde para evitar, en moitos casos, as colas que se producen, a inquedanza da xente moitas veces que se tira desde o momento en que se abre o prazo ás 8 da mañá, en algún caso hai colas considerables. Entonces, sí que nos poñeremos en marcha para ver que tipo de protocolo hai que poñer en marcha e ver que se pode facer para facer que a xente se poida apuntar sin todos estes atrancos, sin todas estas colas e sin todas estas historias, non? Entón, supoño que o tema da escola de natación haberá que velo tamén e que forme parte un pouco desa solución, pero repito, non sei cal é o motivo, nin como está a situación, nin se o Concelleiro fixo algo ao respecto. Pues trasladarlle, en todo caso, ao Concelleiro que nos interesaría que convocara esa comisión. Temos pedido tamén de setembro, do mes de setembro, pois poder acceder aos traballos que fixe unha empresa que se chama Galicia Comunicación SL e que teñen un nome que nos chamou a atención e por iso queríamos ver, que é Desarrollo Estratégico e Creativo As Pontes. Que ler este? Sí, xa sei. E que pasa, que pedisteis para acceder a eso? Sí, pedimos para acceder a esos traballos o día 24 de setembro. A día de hoxe non temos contestación e podemos acceder a eles. Vale, pois sí que se presentou, non se puxo en marcha porque é unha campaña para promocionar as pontes de cara ao asentamento poblacional, poñer un pouco, é unha campaña de promoción nese sentido, non? Ten un título ademais moi atractivo que non vos vou a desvelar para que sexa... No, me refiro porque o di todo, non? O propio título e como vai a ser unha campaña que se vai o que se fixo, o que esta empresa se lle contratou foi o desarrollo técnico desa campaña, o sea, o que son os soportes e demais, non a creación de vídeo e estas cuestións, pero agora falta lanzalo nos distintos soportes, pois desde as redes sociais, pasando por televisión, radio, en fin, os distintos medios. Entonces, se nos poidera facer unha presentación nós estamos interesados, polo menos. Sí, non hai ningún problema. Xa non presentación, sino que se vos entrega o que se lle contratou á empresa, que xa está presentado, o vedes, e despois se vai a lanzar a mellor, non sei se de cara a Navidades ou xusto despois das Navidades, aproveitando un pouco a fecha, non as eleccións, aproveitar as fechas onde hai máis concurrencia de xente e ver un pouco como se lanza en redes. Nesa mesma data pedíamos tamén acceso aos informes de reparo de intervención que antes salían nos decretos e en este caso non saíron. Entón era por ver esos informes de reparo. Pedíamos tamén acceder ao expediente de concesión dunha subvención á diócesis Mondoñedo Ferrol. Entón queríamos conocelo tamén, non temos a elo. E despois, fixemos tamén o día 24 de setembro unha nova solicitude para poder dispoñer de unha certificación de contratos asinados a empresas no Concello das Pontes que temos solicitado desde o 26 de decembro de 2016. Repito, sí. 26 de decembro de 2016, número de registro de entrada 9123. A día de hoxe, vai para 2 anos, non temos esa certificación. Non debe de ser moi complicada, porque pediramos outra e a outra sí que se nos deu, pero esta certificación non na temos. Eran dos contratos que se asinaran con unha empresa. Vale. Pedíamos tamén, xa neste mes, a principios de mes, acceder tamén ao expediente de contratación e de xustificación do Festival Juvenil Urbano, do Fresquiño.
Queríamos ver a súa justificación sobre todo. A día de hoxe non pudemos acceder. Queríamos ver tamén o expediente de contratación do aglomerado dos accesos ao lago, máis que nada para ver como se fixeron, porque recordades que o noso compañeiro Raimundo ten plantexado aquí a situación dunha pista en Xexe, que non se daba amañado e que a disculpa era porque non estaba no inventario. Correcto, vale, pero que vos amañachedes esta do lago e que nos conste a nós tampouco está no inventario. E non sei se estará no novo que fixechedes. Creo que tampouco podería estar. Pero está en propiedade municipal. Sí, vale. E a pista de Xexe de quen é logo? Pero, vamos a ver, non é só a de Xexe, é a que vai do Pomar a Fragachá, que paso a gusto dos días. E a de Xexe, e son moitos camiños máis. A que hai as casas que hai no Brixeo, arriba do Brixeo, non figuran no inventario. Vale. Bueno, que máis dá? A pista do lago se non soubera o reglado, hoxe, en vez de estar dicindo eso aí, estarías dicindo como tedes a pista do lago porque non se arranxa a pista do lago. Podo asegurar que desta parte non iba a salir esa pregunta. O que nos molesta é que a uns veciños de Xexe se lles dé a disculpa de que non se pode amañar unha pista que xa amañara o Concello porque non está no inventario e ao mesmo tempo se este aglomerando pistas que non existen nin existirán de momento no inventario municipal. Bueno, o que sí está claro é que a pista do lago non está no inventario municipal, pero que é unha pista que de un servicio público inminente, é o que todos podemos comprobar que se trata do acceso ao lago e que estaba nunha situación en que había que arranxala e que era prioritaria, porque ademais estábamos nunha época de un uso moi concreto, con lo cual todo o demais... Esa explicación aos veciños de Xexe igual lles interesaba. Non sei, os veciños de Xexe non sei cal é a situación. Supoño que non estará dentro do inventario municipal ou non será pública esa pista. Os veciños de Xexe, se non se arregla desa maneira, vamos a arreglar do que é ceder o que cederon xa. Firman un documento, traen ao Concello e xa está. Mira, e a última... Daquela sí que o apoyaredes tamén. A última foi do 21 de agosto, unha petición conxunta que fixemos os dous voceiros, os tres voceiros daquela, no pleno, donde pedíamos a convocatoria dunha xunta de portavoces coa asistencia de representantes de Amigos e do Consello Escolar do CEIP Magdalena para analizar o estado do meritado proxecto. Sabedes que aí a idea era que Amigos pudera facer uso dunhas instalacións do Colexio Oxe da Madalena, antes Montecaxado, e que, o propio Consello Escolar do Colexio non aceptou esa alternativa, esa proposta, Entonces, nós en agosto, repito, pedíamos esa reunión. É certo que falamos nun momento dicindo que vamos deixar que empece o curso para que esa cousa se vai acomodando, pero estamos en novembro e non volvimos a falar nada do tema. E nós temos interés en falala porque o proxecto estábamos todos de acordo que era interesante. Sí, totalmente de acordo, que é un proxecto moi interesante e, de feito, pues creo que todos estábamos de acordo en tratar de poñer todo o que fixera falta para apoiar e botar unha mão para que o levaran a cabo e sair adiante. Non hai ningún problema, me consta que se mantivo algunha conversa por parte do alcalde co grupo de Amigos, coa asociación, para baraxar outras opcións ante a negativa por parte do colexio de albergalos ali, pero en calquer caso non sei agora mesmo se chegou a algunha opción concreta, pero non hai ningún problema, falamos con eles e nos xuntamos e volvemos a retomar o tema e buscar algunha solución. Rematamos o pleno. Moitas gracias a todos e a todas. Iba propoñer que agora fora do pleno facer a declaración institucional. Facémola nun momento, firmámola e facémola así.
declaración institucional dos grupos políticos Xuntos por As Pontes e PSDG-PSOE do Concello de As Pontes. Diante do anuncio de peche realizado pola multinacional Alcoa Inespal nas súas plantas de Avilés e A Coruña, queremos facer a seguinte declaración institucional. Primeiro, amosamos o noso respaldo e apoio aos traballadores e traballadoras de Alcoa e rexeitamos o peche das factorías que afecta a case 700 traballadores entre os dous centros. Segundo, instamos a Xunta de Galicia a poñer en marcha cantos mecanismos e medidas sexan necesarias para defender o emprego e a actividade industrial da factoría da Coruña e que exixa inmediatamente á multinacional a retirada do ERE. E terceiro, instamos a Xunta de Galicia a promover a constitución dunha mesa de negociación donde estén incluídos todos os axentes sociais, administracións e entidades para acadar a conservación dos postos de traballo e a continuidade da actividade da factoría.